Somos Dani Cabo e Eros López. e isto é Non vale furar. Moi boa xente, que tal? Como estamos? Un día máis aquí, Eros López, que tal? Que tal, como estamos? Pois moi ben, no? Sí, O tempo hoxe sí que está un pouco chuvioso, Correcto? pero bueno, Santiago. Santiago. Pero temos unha persoa que conoce moi ben esta cidade, Moi ben a zona, incluso. Moi ben a zona Esta zona. e moi ben moitos campos do noso fútbol. Criouse aquí, neste espazo. Bueno, neste espazo Molaría. ao lado deste espazo. Sí, señor. Hoxe temos unha persoa que me chama moita atención a súa carreira, que pasou por moitos equipos de Galicia, incluso con algunha experiencia aí fora, que falaremos agora. Unha zurda de ouro, Eros López. Unha zurda de primeira división. Sí, porque ten unha vintena de partidos en primeira. É que, sin máis dilación, imos presentar a Iván Pérez. Que tal, como estás, Iván? Moi ben, bueno, sobre todo agradecido por vir, porque, bueno, vexo a todos os compañeiros que viñeron por aquí, todos tan contentos e quedaron moi a gusto, e, bueno, pois tamén apetecía contar un pouco a vida. Joder, non sempre temos xogadores de primeira división, Isto é así, ti podelo decir. Bueno, polas zonas hai moitos. Que poidan vir xa igual é máis complicado. Correcto, pero ti vivindo, bueno, pasando a túa... Bueno, imos empezar polos inicios, porque pasando a túa infancia aquí ao lado, no barrio de Vite, en Santiago, pois non sei, como empezaches ti a xogar ao fútbol, Iván? Sí, aparte que vivo a 50 metros de aquí. É increíble, é increíble. Empecé moi temprano, porque eu empecé aos 4 anos xogando cun equipo aquí que se chamaba Picheli Parcero, a fútbol sala. Tiña unha camiseta especial, un color bonito amarillo, un número espectacular, o 13. Xa de superstición xa non había ningunha. Parece zurda, empezou a facer maravillas no fútbol E sala. ainda teño na casa esa camiseta, pero que pequena, que me fixeran aposta porque empezaba con 4 anos. E o único que xogaba era porque me poñían ali arriba ao lado da portería e que cando viñera empuxale. Palomero. A ver se engancha un ao pequeno por aí. Sí, ainda recordarei que o primeiro que me dixeron fora, e iso sempre me recordan todo o mundo, os que xogaron comigo, que me dixeron, vas a jugar de punta, sabes lo que é? Sí. E que es? Darle con la punta. E eu, claro, con 4 anos que vas. Uñazo histórico. E despois aí nada, seguín xogando mentres a fútbol sala, pero aos 7 anos xa empecé co Compostela, que sendo Benjamín, empecé co Compostela. Ali estiven ata os 10 anos e houve un conflicto aí de Caneda cos do fútbol 7, cos de Brunete e tal, e claro, eu había ido sendo Benjamín de segundo ano, había ido a xogar o fútbol 7 de Brunete, había ido. Que nese ano quedara Dieguito de mellor xogador, o do Celta. Dieguito? No. Que Dieguito? Dieguito era un chaval que despois se perdeu. Claro. É dicir, despois non xogou moito máis. Pero que era un auténtico espectáculo de chaval. Pero era un espectáculo. Al final creo que fora Celta Real Sociedad. Hostia. Wow. Recordas algún rapaz por aí desa época? Fua, a saber. No, creo que no Deportivo estaba Pepe Torrente. E eu que máis recordo porque mo dixera el, pero despois pouco máis, eu que tería 7, 8 anos, 8 anos. 3 equipos galegos en Brunete. Sí. Unha animalada. Mando truco. Sí, despois o ano seguinte xa se fixaron a selección de Santiago. E o ano seguinte, que era cando nos tiña que tocar a nós, desfixeras o Compostela. Meu pai e uns cuantos máis falaron con Rosalía de Castro, fixaron o Rosalía de Castro. Quedáramos campións de liga, pero sobrados, porque éramos casi todos que estábamos no Compostela, máis os que xogábamos no Milagrosa de fútbol sala, que era unha selección de Santiago, que estábamos xuntos, xa formamos o equipo e aí arrasamos. Abusante. Empezamos xogando en infantiles, que antes se xogaba primeiro infantiles e despois alevines. Entón ese equipo de alevines xogou infantiles. Perdíamos de chosca. Eran de, joder, notase moito aí. Pero chegamos a alevines e arrasamos. Claro. E en teoría íbamos a ir nós a Brunete, representando a Santiago. Ese equipo e ao final nada, especie de Rosalía. Sí, íbamos a ir tal, pero tiñamos que levar a camiseta do Compostela, había conflito de la Morena, que era o que organizaba o de Brunete con Caneda e non se fixa nada. E como das o salto aí ao Conxo, que entendo que naquel momento, que era mediados dos 90, un pouco antes ao mellor, sería unha canteira moi potente o Conxo. Eu firmei de casualidade no Conxo porque estaba no Rosalía de Castro. Entraron varias xente ali no Rosalía de Castro, entón meu pai decide marcharse. Eu era cadete de segundo ano e tiña que buscar unha vida. Buscar unha vida era irme para un sitio, e eu estaba xogando en local.
nin nacional, nin galega, nin nada. Entonces falamos cos do Conxo que os coñecíamos para poder ir ali e eu en principio a xogar cos de local. Pero nada máis empecé a entrenar xa fun cos División de Honor. Entón empecé en cadetes División de Honor ese ano, sendo cadete xa xogaba cos juveniles de nacional, algún partido cos de segunda regional. Non xogabas mal, entón, ¿no? Destacaba. Era pillo, era rápido, cousa que despois fun perdendo. Pero sendo pillo tampouco teñas que ter aí esa zurda xa funcionaba. No, sobre todo que tiña moita valentía, dábame igual enfrentarme a un alto que a un maior, que a un veterano, dábame igual, porque eu tiña claro que eu quería xogar e disfrutaba xogando. E tiñamos equipo para xogar. Ten que haber moitas anécdotas, no? Desas subidas, deses primeiros partidos xa cos máis maiores. Un golpe. Sí, no, e sobre todo porque, claro, salía un rapaz. Cando era cadete, fun un partido, pero cando era juvenil xa iba casi, si xogábamos no sábado a mañán, o domingo a tarde iba cos de segunda regional. E estaba o irmán de Rubén González, do Central do Madrid. E xogaba con nós, Rocha, que xogaba tanto de lateral dereito como de dianteiro como de porteiro. Sí. De todo. E valía para todo, é dicir, era un espectáculo. E cada vez que eu entraba ao campo e me breaban, porque era unha segunda regional jodida. Home, e ti entras un rapaciño que tes calidad, que seguramente algún cañito... Que regateas cos mi casa. Non fun de tirar caños nunca. Nunca me gustou, me parecía... Solo tiraba o caño se era para un pase. Nunca, ou para salir dunha... Pero non tiralo por tirar. Nunca me gustou ese aspecto de... Porque eu disfrutaba con outras cousas, pero non vacilando. Amaos, tal... E íbame. Entonces, claro, levantábante e veña el rapidamente. É igual que o seu irmão, é un tanquete... máis fuerte. Máis fuerte. Era o típico lateral que empezaba a correr e se ti lle prolongas a línea de banda, el sigue correndo. Sí. Pero arrasaba con todos. Chocabas con el e quedaba mirando para ti 3 metros fora, apartado. Era un show. A punto de espectáculo. bater na valla. Era moito máis. Mira que son varios irmáns e el era físicamente era un portento, un cabalo. E ti sendo así, indo que a selección de Santiago, sendo un futbolista que destacaba, entendo, na área de Santiago, nunca te chegou unha chamadiña dun Depor, como chegaría máis tarde, dun Celta, non sei. Hubo chamadas, sobre todo que cando eu era máis pequeno, nós tivemos a opción, que chegaron a meus pais, de ir ao Ajax de Ámsterdam, que tiña 9, 10 anos. Pero meu pai dixolles claramente, se nos colledes traballo para nós alá, vamos, pero meu fillo solo non se vai. Cuidado con Ámsterdam, é un perigo, Claro, e aparte que sí, era un fútbol que era moi chamativo, era unha canteira, era a mellor canteira que había naquel momento, era a mellor, pero con diferencia, pero claro, ibaste solo. E como chegou o teu nome a Ámsterdam? Eso pareceme increíble. Porque había xente por aquí observando, había varias xente en Galicia observando. Hostia, isto é tremendo. E entonces, claro, meus pais dixeronlle eso, dixeronlle que non, que solo era para el chaval, entonces meu pai dixo que non. Fuches a Ámsterdam no futuro? Sí, pero fun ca selección de futbolistas en equipo. CAF. CAF. Boa cidade. Fomos ali. Moi bonito. Entonces nada, hubo esas, despois hubo as míticas de que hubo algunha polo que ao final che van contando teus pais, Madrid, Barcelona, chamabas a atención do Celta, estando no Conxo, do Depor non chamabas a atención, curiosísimo, chamabas de moitos equipos, Las Palmas, Sevilla, Betis, cosas así, pero meus pais sempre tiveron claro que o importante para min era a formación. Claro. É que eso era solo por ser pillo, non? Sí, no, era, a ver, era diferente porque era un futbolista que sendo a living e infantil xa había o pase, é dicir, xa pensaba máis moitas veces no pase, que tal. Que pasa? Que eu tiña un compañeiro que para min era un auténtico espectáculo, que é o irmán de Mariño, o que xogou no Cerceda, no Compostela, o medio centro, chamase Peque. Ese era eu, de la Peña en persona, estaba aquí. Pero claro, non tiña unha cabeza mellor de pensar en que podía chegar lexos. Ajá. Que podía haber chegado, pero sobrado. Entón, claro, xuntábamos os dous, e os dous éramos pasadores, e ademais eu era goleador. Daquela sí, non? Daquela era moi goleador. Entón, claro, era... Chamabas a atención moito. Sí, tiña moita... Ao final chamabas moita atención porque te xuntabas con xente moi... claro, estabas aquí ca selección de Santiago, como que andí. Sí. Sin selo. Éramos unha selección. Ese Conxo gañou ligas, que xogaba de Sonor ou... Nós xogábamos en División de Honor e ese ano, o ano anterior, había gañado o Campeonato de España.
Me cago en 10. Claro, era que un estaban conxo potente. Era un conxo Pepe, fuerte. José María, era un conxo que era brutal. Entón ti decías, mira, no conxo estou ben, non vou andar movendo. Estou aquí na No, casa. e aparte que meus pais sempre buscaron formación e eu me enterei despois máis adiante destas cousas porque ao final si chas van contando ti con esa edad, pois podes. A mí nunca me... Porque aparte meu pai ao ser exfutbolista, pois entonces el xogou 12 anos aquí no Compostela, sabía de que iba o tema. Entonces díxome, mira, Que si disfrute, te vas rapaz. fuera, cantos salen dos que van fora, e escoitachedes a Iván Carril e a todos, dos que van fora, máis e a tal cantos acaban salindo. Xa. Iván Carril, por certo, archienemigo de Iván Pérez. Archienemigo naquela porque os dous éramos rivales, el con o Boquixón de fútbol sala, el e despois cando estábamos, é que xa despois xa casi non coincidimos en maior, porque el cando estaba no Compostela xa xogaban galega e eu non xoguei ata cadete de segundo ano, que el foi cando marchou para Barcelona. Claro. E entón, pues, bueno, pasa toda esa época de fútbol base e marchas a estudiar a Coruña. Aí é cando empezas no Laracha, ou como foi o tema? Eu marcho a estudiar a Coruña, pero no segundo ano de carreira. O primeiro ano de carreira, sendo o meu último ano de juveniles, colleme meu pai e dime, bueno, tú queres facer INEF, non? Eu sí, decidido, sí, yo INEF forever. Sí. Deporte, e era o único que tiña en mente. Dime, vale, moi ben, pois o primeiro ano vou te levar eu todos os días á estación de bus, colle o bus, vas alá, acabas de estudiar, volves e vas a entrenar co conxo de juveniles. Non había tren? Sí, pero quedaba máis lexos. Ten en conta que dende aquí de Vite a estación de autobuses queda ao lado. Buah, a Bella. Claro. Claro, a Bella. A estación de tren tiña que ir ao outro lado. Entonces, si collía a estación de bus aquí o Sí, autobús, sí, sí. ao chegar ali xa collía o de Bastiagueiro, pois xa non tiña que facer moito recorrido. Entonces meu pai, eu dixen, vale, perfecto, e xoguei con juveniles de nacional de aquí que ascendimos a División de Honor. Un tute... Eu levantábame ás 6 da mañán todos os días. Ás 7 collía o autobús, ás 8 chegaba a Coruña e na Coruña teño que coller o bus para Bastiagueiro, empezaba as clases ás 9. Non se fiaba de ti, teu pai? Meu pai sabía que mellor si viña para aquí e que a carreira que iba a facer ao final de INEF tal, e eu que nunca había salido de festa, nunca había tocado nada, decía, basta que toques un par de veces, vexas a vida universitaria, os estudios van van como van, e o fútbol xa nin che conto. Pero se non tiñas precedentes, había que confiar O un pouco. non telos, Perigo. é cando Había máis desconfianza. desconfías. É E cando eso máis que Vite desconfías. era un barrio daquela, ser un barrio Peligroso. sí, peligroso. Era raro, podías encontrarte a mellor un yonki co, bueno, ca jeringuilla clavada, un burro vivindo nun cuarto piso, Buah, esa é boísima. Un burro de persoa ou un burro animal? un burro animal. Ostras. Subían todos os días por escaleiras ao cuarto piso. Por deixaban escaleira? fora, si, non deixaban fora por si os roubaban. Por si os roubaban os seus propios familiares, vamos a dicir así. Hostia, así que eso nunca o vin, Un burro nun cuarto piso, así de... Eu que non vin é un burro subindo a un cuarto piso. Pero aparte esa Casi é o que máis... esa anécdota eu contaba a miña muller na quería, ata que un día coñecendo a unha persona de Santiago, dixen, bueno, yo soy de Vite e tal. ¿De dónde el burro? Eu, sí. Hostia, Madre mía. como evolucionan os tempos. Ahora hai burros destes de colgar a roupa. Sí, que eu Sí, teño claro. varios na habitación. Pero ese no, ese parte era xusto na curva subindo a Avenida Castelao e detrás hai os campos de erva, aqueles Sí. ao lado do colegio, Sí. pois o burro estaba ali, e despois se subía. Tiña nome o burro. Non sei, xa nin lle preguntei, non vai a ser que me suban a mí po cuarto. Imagínate. Bueno, e despois entón acabas a tua época juvenil e aí sí que vas a vivir a Coruña. E aí sí, a condición de que eu vivira na Coruña era que aprobara todas as asignaturas de primeiro ano. Aprobou todas as asignaturas de primeiro ano, e entonces tiña opcións de poder vir para xogar no Cerceda tal, pero meu pai dixo, non, hai que buscar un equipo que estés cerca dali. Al Laracha. Entonces, por amigos en común de José Luis falan con él, e dinlle que sí, que vale, que vaya a prueba e que a ver, José a ver Luis que Vara. pasa. José Luis Vara acaba de ascender o Larache de preferente a terceira. Sí. E foi un probar. Durei unha semana probando, pero de primeiras eu fui probar e o primeiro que me dixeron foi bueno, vienes a prueba, a ver que tal. Claro, non me coñecía, ali non me coñecía ni Dios. Claro. Ni Dios. Ves de xogar en juveniles de Nacional, non ves de División de Honor, Unha nada. zona completamente diferente. Diferente, con un ámbito... Selección galega nunca tocaches cando era rapaz. No. E na de Santiago non xogaba.
eso xa contaches antes. Tampouco xogaba Iván Carril. Tampouco xogaba Iván Carril. Por qué? Eu sei o meu, o de Iván Carril nunca o cheguei a entender. O meu seino porque eu cando eu fora de Alevín de segundo ano cos de infantiles e xogaba de vez en cando porque, bueno, había unha selección que era moi boa. Cando a mí me tocaba ser, en teoría, estábamos Iván Carril máis eu indo con esa selección e cando nos tocaba en teoría ser os que leváramos o peso, eu ese ano de infantil de primeiro ano fora a adestrar con un equipo co Lixata do Sar para xogar en infantil de Gallega, pero fóramos a adestrar porque empezaban a pretemporada antes e meu pai dixo, sí, bueno, llévate unos cuantos a entrenar si queres, pero despois que decidan eles. Eu tiña claro que iba a seguir no Rosalía porque me quedaba a 5 minutos o campo de entrenamiento que era aquí nos Maristas ao lado. Sí. E como lle dixen que no, despois foi el adestrador da selección. Resquemor, quedou. Entonces Rencor, hubo momentos que incluso compañeiros meus tuveron que dicirle a meu pai, mira, que está pasando esto, que no vestuario, que hubo un momento que dun adestramento, acabo de adestramento, tiñamos convocatoria e di, no, te vas a quedar, sé que mereces muchos máis minutos, que mereces jugar, tal, pero non vas convocado. Eu non dixe nada a meu pai, eu dixeron meus compañeiros. Buf. E teu pai non se quentou a Dios. Quentouse. Dixo, esto non es normal. Dixo, no te preocupes que vamos a jugar la final e lo llevo convocado. Levaume. Pero puxeme a chaqueta de chándal e sin xogar, nin convocado. Entonces estaba Roberto Lago na outra selección que era de Vigo e Roberto, pero claro, coñecía a Roberto Alevines. No, pero non xogas, non. non xogo. E perdistes. Sí. Faltabas ti. Non puxeron a boca. No, e aparte que Iván Carril, que era un espectáculo, non xogaba. Mira que nós tiñamos bo equipo, porque estaba Rubén Márquez, estaba Roberto Piñeiro, tiñamos un medio centro que se chamaba David Blanco, Vivi, tiñamos un bo equipo. Estaban Carteiro e Lobo atrás, centrales que xogaron no Negreira, que no Deportivo, foi Lobo para o Deportivo. Pero bueno, podías cousas que entrar. E no Laracha que entón esa primeira semana a proba e despois a voar encima nun temporadón porque vides de recién ascendidos e chegades ao playoff a segunda vez. Como foi ese curso? Ese foi no segundo ano. No primeiro ano quedamos quintos e xa chamamos moito a atención. Cuidado, Aparte eu recordo que claro, só entraban 4. Claro, eu cando fun firmar, bueno, cando me din que me queren firmar, eu coño a José Luis e digo, mira, que va a venir mi padre para hablar, tal. Entonces asustaronse un pouco, en plan, este vai pedir cartos ou algo. Por ti? Claro, meu pai que iba a entrar a pedir, porque, claro, José Luis decía, o seu pai, eu xoguei contra ele moitas veces. Claro. Estes van a falar de cartos. E chegou ali e meu pai dixe, mira, antes de que habléis nada, el dinero no queremos. Tampouco cobrarás nunca, ni... No, non cobraba nunca. Lo único que quero para mí é que o collades diante da casa. Eu vivía en Bastiagueiro, en frente á praia. Ao lado de Inés. Ao lado de Inés. Que o collades diante da casa e o deixedes diante da casa. Despois o demais nada. Como se preocupaba teu pai por ti? Dixo José Luis, no, lo cojo yo, porque José Luis vivía ao lado. Lo cojo yo e lo traigo yo. Entonces foi un pai. No seu chichi. Eu cobraba 90 euros. Non está mal. Pero cobrábamos 25 por punto e quedamos quintos. E ao final chegaba ao final de mes e decíamos, e naquel momento e o alquiler e pagaba 100 euros de alquiler solo. Como cambiaron os tempos. Ojalá. Cago en 10. Era un piso que vivíamos 3, eran 100 euros cada un. Claro, 300, claro. Mira ti. Enfrente á praia, enfrente á universidade. Boa zona, Bastiagueiro. Espectáculo. E si, o segundo ano, o primeiro ano temos a Iago Iglesias, a Rubén Rivera. Vaya Laracha, chaval. Iago Iglesias ven do Arteixo de segunda vez de non xogar. Ven pa nós. Espectáculo, pero que había un equipazo. Estaba Borjita que viña do Fabril con Pepe Torrente, tamén que viñen do Fabril, David Vidal que viña do Fabril, despois estaban Javi Villar, mítico de terceira, Jesús, todos. E o ano siguiente xa que locura, quedamos terceiros. Que aquel foi Laracha. Laracha é un equipo que cada vez que viaxábamos a xente de Laracha se subía ao autobús e íbamos facendo paradas por Laracha para recoller a xente que viñera no bus, os aficionados, claro. E acababas os partidos e dabanche larpeiras, pastéis, bocadillos, había de todo para volver, era unha festa. Claro. Estamos falando do ano 2005, 2000 por aí, sí, non? Sí. E facedes playoff a segunda vez, imagínate o Laracha en segunda vez, contra o Parla madrileño. Como foi esos encontros? Foron 2 partidos, non? Foron 2 partidos. O primeiro na casa, ten conta nós xa non tiñamos a José Luis, que José Luis había firmado o Racing de Ferrol. Eso é que o fixo ben,
En teoría, todo o mundo decía que eu iba a ir para Racing de Ferrol, pero Racing de Ferrol non podía firmar. Eu iba a firmar no Racing de Ferrol si José Luis seguira, porque José Luis me había dito que me quería levar con ele. Oye. Porque para min foi un pai, é que me tratou como se fora un fillo. Meteume na súa casa a vivir, increíble o que fixo por min. E máis, sacoume ele a varias cenas de Inés, que eu non quería ir ás cenas, que tú vas a la cena con tus compañeros, e levábame á cena. E dicía, e se quieres te vengo a recoger, eu, a ver se... Joder. A tanto, no, sabes? Sí. Entonces, tratoume genial. Xogamos o partido contra o Parla, íbamos moi ben, 0-0, tal, e ao final creo que foi 0-3 o que nos meteron. Pero nos últimos minutos na casa. Fomos a xogar ali. A afición do Parla, nos íbamos acojonados. Madrid, calor, pero a saco. E ainda por riba teñen unha afición que é das máis problemáticas que había, cantando cara al sol no medio do partido, casi todo o partido, e a xente, bueno, por ali. En Madrid. Eles para recibirse uns aos outros, bueno, había xente que salía do centro penitenciario para ir aos partidos, unha locura. Xogouse Alba Ballesta no Parla? Pregunto, non sei. Non sei. Non sei. Tiñan un bo interior zurdo que despois xogou no Leganés, que era Carlos, un tío de zurdo, de melenita rizada. Pero claro, nós chegamos ali, vemos eso, vemos que se lanzan sillas, que casi dan a xente nosa, vemos a un pedindo perdón, amenazado por outro para que pediera perdón por eso. Entonces, claro, nos empezamos a xogar. Primeira xogada do partido, casi metemos gol. Buf. Pablo Fernández miraba para mí e decía, Joan, aquí non metas gol. Aquí non podemos gañar, aquí nos matan. Aquí segunda xogada do partido, fame un penalti moi claro, eu vou facer unha chilena, empúxame, non se pita. Oye, que imagínate ser árbitro, Sí, e Pablo diciéndome que bien. Menos mal. Nima. Claro, por qué? Porque vías todo o que había fora, e eso que estaban ali como enxaulados, tal, pero decías, es que esto es como aquí remontemos, ou nos matan a nós ou matan a eles. Xa. De aquí algún non sali vivo. E nada, despois creo que perdimos 2-0 ali, pero bueno. O sea que Eliminatoria que nós prácticamente tanto fomos falar, eles tiñan moi bo equipo, moi boa xente. E para vos era un premio xa estar xogando os playoffs ao final, entendo. Era algo que non contábamos, que nos fomos crendo pouco a pouco, e que dixemos, bueno, pois agora xa que estamos vamos a aproveitar. Na parte nos metimos nas últimas xornadas aí, que deixáramos o Coruxo fora. Deixáramos o Coruxo fora. Que mima, que terceira. E ti tiñas que marcar unha de goles naquel momento. Eu ese ano quedei pichichi da categoría. En serio? 21 goles. Buah, é que daquelas. Ese ano, Guabas, na última xornada, eu levaba 17 goles na última xornada. Marcache 4. E xogábamos contra o Lemos. E levaba José Arenas 2 máis que a min. E José Arenas estaba no Celtia. Entón nós xogamos sábado. E colle o entrenador, que era Ambrosio, que era el, que era o segundo de José Luis, e dime, vas a jugar de delantero. Juégatelas todas. 4 goles ao Lemos. Juégatelas todas. E metera nun córner de cabeza, en 2 contras, tal, tiraron o pau, ainda fallara algunha máis que dice, espera, era o partido da o partido da tua vida. Mima. Eu salín dali con 4 gols e dixen, ostra, que bien. Tome. A ver, José Arenas que fai, José Arenas mete 2. Empataches. Empatamos a 21 goles os 2. Pero esa gran tempada túa chamas a atención, imagino, de moita xente porque tiñas que 20 anos, sí, 20 anos. Sí, e aparte eu xogaba de media punta e de carrilero. De carrilero esquerdo? E de carrilero esquerdo, por que xogaba de carrilero esquerdo? Porque era a forma que tiñamos de se sorprender. Ninguén contaba que eu aparecera ali diante. Eu casi non, é dicir, eu aprendí a defender con José Luis, que na primeira pretemporada me puxo de lateral toda a pretemporada. Me dixo, tú non sabes defender, vas a aprender a defender na pretemporada. Vas a saber lo que é sufrir, porque eu non defendiría nin para atrás. Gostaba de ir a punta de bicocas. Media punta clásico. Media punta de estar ali quieto, esperando a que che chegue e de ali decidir. Tempos austeros para os media puntas. Tempos austeros, como diría Óscar Lamaje. Pero, entonces, claro, aprendo a defender con el. Pois tíamos de carrilero a Bustillo o primeiro ano. Bustillo iba ca selección española de fútbol playa. Cando él se iba ca selección española de fútbol playa, iban carrilero. Que pasa? Que tiña detrás a Pepe Torrente, xogábamos con línea de 5. Nada. Atacar. E tiñamos pasador, estaba Iago. Ese primeiro ano, pero que o segundo ano está Pablo Fernández, que viña de media punta ao Fabril.
Eu estaba de bicocas. Pero, ostra, ti, o que decíamos, chamas a tanto a atención que chega a chamada do Deportivo da Coruña. Que Aí nunca está. chamara cando eras un rapaz. Bueno, Como foi o tema? non chega a chamar. Como foi? Non chega a chamar. Como foi? Eu estou en é máis, eu me entero de que firmo polo Deportivo porque me dijo José Luis Vara. José Luis Vara negociou todo. Eu non negociei nada. José Luis Vara falaba con meu pai e negociaron eles todo. Representante de tal, Eu non eu Sorpresa. eu me enterei cando fun a xogar contra o Parla, o último partido, e díxome José Luis, despídete de los compañeros porque firmas en el Fabril. E flipaches, non? E me habían avisado por teléfono en plan, e eu, pues vale, despídime deles en plan, no, que firmo en tal. Eu non sabía nada. Despois contanme o que pasa. Eu teña chamada do Celta B. Tamén. Todo falando con José Luis e con meu pai. Eu teña chamado o Celta B. E o Celta B, en teoría, era segunda B, máis cartos, Iago Aspas. e iba a vivir para lá nun piso, en teoría. José Luis di que eu por estudios sigo na Coruña. Fala co Deportivo, o Deportivo dille que non les interesa, que yo non soy competitivo, que non están interesados. Vale, moi ben, pero José Luis é José Luis. Bueno, era José Luis, e Fixenlle tiña caso. moito poder. Entón entérase quen se ten que enterar, que era o Presi. Este chaval hai que firmarlo. Lendoiro. Quiere jugar aquí. Lendoiro. Sí. Entonces a min ofreceme un contrato de 800 euros, vivir na residencia do Liceo, que nos queríamos vivir na residencia, que era moito máis, vivir na residencia do Liceo e terceira división. Pues estaba bastante ben. E firmo. Moi ben. E firmo. Pasando de que no outro lado iba a cobrar o triple ou o cuádruple no Celta B. Claro. Con piso. Wow. Con piso. Pero claro, eu nos estudios, José Luis e meu pai tiñan a mesma forma de pensar. Inés. Os estudios, primeiro. Si chegas, xa chegarás. Tía- Si non chegas, tes estudios. Efectivamente. Aí cambiouche a mentalidade, porque ti sendo un rapaz que nunca estivo nunha gran canteira, que nunca estivo aí no foco de tal, pensabas que podías chegar a ser profesional e debutar en primeira división. Aí foi un pouco cambiar o chip, chegar ao Deportivo. No, porque os tiña eles por detrás. Tiña os Meténdoche eles caña. por detrás. Qué importante. E José Luis o primeiro que me dixo é: nos dicen que vas a hacer la pretemporada con el primer equipo. Así, no te lo creas. Non vas a ir. José Luis. Despois tamén Sambade dime, pasa isto, falan de que van a ir uns cuantos do filial, non van a ir, non creo que vayades ningún con Caparrós. Fan a pretemporada onde iban sempre, iban Pablo Rivadulla, Marcos Caridad, Juan Domínguez, Ajá. Rochela, cadetes e juveniles. Ningún do filial. No. Ningún do filial. Curioso, Chegan os primeiros amistosos e eu vou a xogar os primeiros amistosos. Non- Sin entrenar con eles, Ostra. vou xogar. Nun equipo no que temos apuntado estaba Caparrós de Míster e estaba Dudu Aguate, Lopo, Capdevila, Colochini, e que temos aquí Andrade, Ricky Arizmendi, chegaran Filipe, Adrián, Arbeloa, De feito, Estaba Iago con eles tamén. Thiago Iglesias. 2006-2007 non é a temporada da pelea da Guate e Monua. E aí ten que xogar Fabricio. Sí, Fabri, efectivamente. que ten que subir do Fabril, que estaba con vos, Sí, claro. e esa foi a siguiente, foi no segundo ano, creo. E ti, durante o curso ese no Fabril, o sea, vas moito a entrenar con Caparrós, que tal ali, o primeiro equipo? Fun a entrenar con Caparrós varias veces. E eu ao principio decía que aquí pasa algo. Pasa algo, porque eu chegaba e me acordo que de central estaba Juanma. Ajá. E eu xogaba de lateral con eles. Lateral Pero- esquerdo. E eu entrando de lateral. E me viña Cristian Hidalgo. Cristian Hidalgo, que clásico extremo, que como te encare te levaba. Sobre todo menos si eres lateral. Extremo dereito, a perna natural, pum pum pum. Me enfrentaba rapidísimo. Eu dicía, bueno, pero claro, cando eu iba en ataque, eu non Levaba marcaba tal. diferencia con él porque en ataque sobrepasaba. E recordo porque aparte sempre me tocou con Valerón estas cousas, que Caparrós falando, jo, este chaval va bien en ataque, pero en defensa. E Valerón dixes que Iván es media punta. Claro. Bueno, pues Hostia. vale, porque eu despois cando iba a xogar con eles, xogaba en interior esquerdo, nunca por dentro. Entón era como, ostra, xogábamos contra Betanzos, meto en primeira asistencia para Taborda nun centro, golazo de Taborda, porque Taborda, chaval, de cabeza tiña un pé, o que non tiña de pé tiña unha cabeza. Tiña un martillo. Sí, Buah, sí. era increíble. En fútbol, cando xogamos fútbol tenis, o que iba con Taborda ganaba. Pero ganaba, sobrado. Pegaban esos Pero tacazos. ganaba. Pero que era moita diferencia no fútbol tenis.
El quedaba na rede, non se iba para atrás, pero quedaba na rede. Claro. E ganabas. E claro, eu iba con eles. Vou convocado ao Teresa Herrera, que eu viña de xogar co filial o día anterior, e vou convocado ao Teresa Herrera para xogar contra o Milán, que estou cantando toda a segunda parte e xogo 5 segundos. Pero xogas contra un Milán que tiña que ser... Cafú, Hostia, Kaká, Gattuso, Inzaghi, que non viñera. Shevchenko mellor estaría por aí. Ti estabas flipando, non? Estaba flipando porque fora a seleccionar a Iago Iglesias e Taborda. Entón chamaron a mí. E eu Viñas do Laracha antes do Conxo. Que che iba a decir a ti, non? De repente estar aí co primeiro equipo do Deportivo, que era un Depor post Super Depor, pero me cago en 10. É dicir, pois agora toca me encarar a Cafú. No, ya, sí, no, e cando cheguei ao outro lado, que aparte non me acordo quen estaba na banda, e tiña o balón e moi iba a dar, pitou o árbitro final. É dicir, eu crucei todo o campo. Porque aparte coincidíamos que atacábamos hacia a dereita, claro, a mí dime, vas para a zona izquierda. Crucei todo o campo. E canto te prometo, cando cheguei ali e iba a recibir o balón, pi, eu. Aplausos da grada, Da grada, campeones de Teresa Herrera, teño un Teresa Herrera. 5 segundinhos. 5 segundos. Bueno, É que ti ese ano tiñas que... É que increíble, o sea, de repente fichas polo Fabril, por enriba ese ano, que tes experiencias co primeiro equipo, pero co filial en terceira división, supoño que fas un ano espectacular porque ascendedes a segunda B. Ese ano, mira, hai unha semana que eu creo que é unha das máis claves na vida de Rubén Rivera e miña, sí, para ver como funcionaba o tema dos filiales e como estaba funcionando o Deportivo, porque nós entramos toda a semana, xogábamos contra o Athletic Bilbao en primeira división. Levamos toda a semana entrenando Rubén Rivera máis eu co primeiro equipo. Eu competo de titular toda a semana. Hai unha rueda de prensa que di que Caparrós, que van a ir os dos convocados e que uno de ellos probablemente sea titular. Nós sabíamos quen iba a ser o titular porque levas entrenando toda a semana. Claro. sí. O recordaréis sempre, nós chegamos o sábado, xogábamos contra o Negreira co filial. E en teoría o Negreira estaba de segundo, nós de primeiro, xogámonos como quen di, quedar de Sí, polo liderato. campións. Chegamos ao vestuario e claro, nos en teoría a tendencia chegas e ibas para o vestuario do primeiro equipo porque habían che dito o día anterior que ibas para o primeiro equipo, chamamos, no, vais con el filial. E nos, no, es que claro, como os jugáis el título tal, tenéis que ir con el filial, entonces non vais a venir. E nos misma, xa empezaron ali a compañeiros a gritar, vendeu, bueno, aquilo fora un show, compañeiros desde o vestuario que se escoitaba outro. Entonces xa marcou, porque xa veías como era o tema, xa ves que pola semana cambiouse a filosofía Sí. de toda esa semana, para que o fin de semana xa eran fora. Pero é que a min despois fanme debutar. Eu non debuto no Madrid, contra o Madrid, eu debuto en Copa. Ah, amigo. Eu debuto un 17 de enero en Copa contra Mallorca, Ese primeiro de ano teu? 2007. O primeiro ano? Sí, ou o seu, con Caparrós. Ah, amigo, Eu debuto estando cunha rotura de fibras, lesionado. Oh, Imagínate, wow. imagínate o que miraban para nós. Eu debutei cun vendaje na perna. Pero que non podes, que se eu podo jugar, vamos. O sea, creo que salí no minuto 70 ou 70 e algo ao campo. En Riazor? En Riazor, contra o Mallorca, que nos xogamos o pase a, creo que era cuartos de final. Creo que había sido a semana anterior en Mallorca e non sei se fora 2-3 ou algo así, e nos quedamos 1-1 que mete Sergio de penalti. Pero nese partido está Alex Bergantiños tamén no banquillo Da túa idade, Alex Bergantiños. e está en Pisco. Das Pontes. E o último cambio que se fai, cousa que nos botamos a man a cabeza, é quitar un medio centro noso para meter a Pisco de medio centro tendo a Alex Bergantiños no banquillo. É dicir, realmente miraban por nós? No. Claro. Cambiou moito, Menos mal tamén. Menos mal. Menos mal. Eran outros tempos. Como sentíades de verdade eso, que era Sí. moi complicado entrar Sentíamos que non entrabas directamente. no primeiro equipo. Claro. Que entrabas por un casual. Porque aparte nós entrenábamos en herba artificial, ahora diferente que eles, nós non entrenábamos no de herba o primeiro ano, entrenábamos en herba artificial en terceira. E vías que non, Claro. ou que convocaban, ou que iban a entrenar a alguén que non xogaba no filial, o primeiro equipo, e que os que estaban xogando non iba ningún, e entón era como, ostra, Xa. E tes algunha anécdota entrenando con eles? Así, algún que che sorprendera moito? Supoño que flipabas con Valerón, non sei que te fixabas. en conta que estaba Colochini ese ano. E Vaya. Colochini ese ano hai unha anécdota, e o día que, se algún día tendes a Rubén Rivera contará que eu
foi o día que máis me sorprendeu ver a diferencia que había en plan de estatus, ¿no? Estábamos facendo partidillos e Rubén Rivera cada vez que recibía girábase, o tocaban Sí. e el Daba igual. Tirábase, sí. siguiente, chan. Daba igual. Na siguiente, antes de que chegara o balón, pegoulle unha patada a Colochini na rodilla a Rubén Rivera e xo, ahora grita. É que eso contou uno aquí cando estivo Iván Carril, decía que Colochini repartía hostias como panes, que os sudamericanos, que eso era unha maneira de repartir. Pero era unha locura, que non te acercabas. Daba medo, non? Non te acercabas. Claro. Mira que despois era unha magnífica persona, non ten nada que ver, pero era a xente que cando entraba no campo se transformaba. Competitivos ao 100%, buah. Porque el iba a xogar, era capitán general, porque era boísimo, e que non é que fora boísimo, é que era superior ao resto. Era un becerrazo histórico. Era superior ao resto, aparte con calidad. Pero claro, chega un chaval ali, fai 2 veces o mesmo recorte, as veces que o toca, a terceira, unha patada, matou. E a ti non che... Porque ti tamén eres un tío que caracolea e demais. No, pero quizá porque eu despois nunca tuve a maldade de dar unha patada, entonces a min podíanme dar, pero tiven a suerte de que sempre a xente que me daba generalmente viña e se me disculpaba ou tal, porque sabían que aparte que eu non era o conflictivo de que se me dabas que me iba a levantar a encarar. Claro. O fútbol está para dar, para recibir, para tal, vale, eu non sei dalas, moi ben, é a miña forma de xogar. Ou quizá non tiña esa maldad que tiñan outros para dalas. Claro. No. E ese filial tiña que ser tamén un equipazo, porque ascendides a segunda B e non sei, eres moi novos, como celebrastes? Que dis que nunca probache, bueno, que nunca fuches de sair e demais. Pois a vez tivo que ser... A celebración foi moi curiosa, porque eu no último partido ese, sí? Contra Don Benito, rompo fibras. Entonces, era a que viña do Mallorca de antes. Claro, entonces sí, imagínate como foi a miña celebración, cas muletas, vendado e cun dolor, pero bueno, anestesiaches. Sí, aparte era San Juan. Ui, esas teñen moito peligro. Era San Juan. En Coruña. Era San Juan, en Coruña. Nós estábamos celebrando o ascenso e recordarei que foi moi gracioso porque lendeu estábamos cenando ali no playa e dixe, non están celebrando San Juan, están celebrando o ascenso do Fabril. Sí. Aparte dixo, o ascenso do Fabril a terceira. E non sabe, mi irmán, se ascendemos a segunda B, por favor. Non se entere de nada. Augusto, por favor. E salimos dali, bueno, fomos tomar algo, pero tiña moito... No pasí ben. No pasí ben. E despois xogas outro ano en segunda B. Non sei se ese ano hubo unha lesión ou algo, porque vimos que xogaches, creo que 15 partidos ou así, con 22 anos, segunda B. E o último, a falta de 2 partidos para que acabe a liga, tendo unha clase de balonmano en INEF, rompo o ombro. Ostras. Entonces, eu xogo o playoff de terceira claro. co ombro roto. É máis, nós quedamos campeóns de liga gracias a un penalti que para Rubén Rivera. Esa sona en Porto Novo. Esa historia sona. En Porto Novo, que máis que lle decían a Rubén, en plan, nós xogámonos contra o Porto Novo e o último partido que xogábamos na casa era contra o Arosa ou alguén así, que nós, bueno, que ese partido perdímolo e conseguimos quedar de primeiros por suerte. Sí. Pero gracias a ese penalti que para Rubén Rivera. O partido anterior cun empate. Entonces eu ese partido no xogo, o último xogo vendado con dolor. Fatal. A pretemporada intentamos facer unha rehabilitación bastante boa, e máis a playoff xogo con moito dolor, pero o ombro cada vez se me salía máis. Dios, operaste. Claro. E claro, que xa chegou un momento, mira, cheguei a xogar primeiro vendado cunha de neopreno. Sí. Despois cunha venda normal, salíaseme. Despois puxéronme Tensoplas, que Tensoplas é unha venda moi rígida que o que me facía era levantarme a piel. Entón eu xogaba con llagas no brazo. Wow. E xogaba co brazo esquerdo anclado, por tanto, a perna dereita para desplazamientos largos era imposible. Non podía utilizala, porque non tiña equilibrio. Claro. Non podía facer o movimento do brazo contrario. Entón estuve xogando todos esos meses. Ostras, porque os primeiros partidos xogalos, o sea... Sí, xogo, pero eso empezaba después. É máis, aí méteme un mote, Pita, que eu creo que foi a persona que máis motes me meteu na vida de fútbol. Pita como Luisito, entón. Me chamaba Playmobil.
Es que eres un Playmobil. Claro. Porque aparte a mellor no medio do entrenamiento eu recibía un balón e quería girar e no momento que facía así, o hombro fora. Dios. Entonces eu tiña que empezar así, chamar a xente, parar, e despois eu colocaba moi fácil, levantaba o brazo, giraba e para dentro. Oh, Dios. Pero que me pasaba no entrenamiento 2 ou 3 veces así. E aínda así marcas 4 goles esa tempada, un deles na primeira xornada, non Eros? Contra o Celta B de Ollo, Iago Aspas, Michu, José Lu Gómez Túñez ou Joel. Victoria 2-1 con gol de Pita no 89. Sí, meto eu de penalti e despois mete Pita nun córner. Sí, señor. E esa tempada en segunda B quedades cuarto, según ascender, e jodevos o Écija en... O Écija de Fernando Seoane. E Nolito. E que curiosísimo. Nolito no Écija con Fernando Seoane. Tremendo eso. Pero espectacular. E eu intentan que eu poida xogar, é dicir, intentan facer como que tiñamos un compañeiro, Guille, un valenciano, que tiña pubalgia, entonces intentan a ver si a min, que me habían dado baixa de larga duración, si podía, porque eu aos 3 meses recuperome da operación. Fago todo posible para recuperarme. Cousa que me dixeron, no, a 6 meses, a 8. E aos 3 meses estaba xa recuperado. Recuperado. Con vos estaba la SAT, eh? La SAT firma porque eu vou de baixa. Pois flipa, Ostras, que La SAT curioso. firma que a miña ficha. Si non, la SAT non firmaba. Nós xa tiñamos as fichas ocupadas. Claro. Entón eu vou de baixa porque eu é que rompo en diciembre por completo e a min operamos o 3 de enero. E perdes todo o que resta de tempada. E eso, nos playoffs, pois 1-0 gañades na casa, despois 3-0 ali e... Sí, pero xa co de que dixeron os compañeros cando foron ali, veron aquelo, era un inferno. Home, seguro. Pero chamoume tanto a atención o de Seoane e Nolito xuntos no equipo. Eso non o saberá moita xente. No, solo os que estábamos ali o vimos e dixemos, madre mía, Seoane, sal do campo, por favor. Eu é que non me imagino a Seoane No Écija. en Écija. Claro, O sea, Un non... espectáculo ali no Écija. Seguro. E o querían moito, Home, Ostras. quen non vai querer a Fernando Seoane? É que É Fernando fácil faise de querer, querer. faise querer. Claro. Sí. Faise querer. E o ano seguinte, cando volves da lesión e demais, é un malano. Sí, É un malano. cambiamos o grupo. É dicir, Moito. o primeiro, no, pero xa non o grupo futbolístico, sino o grupo de no que xogábamos. Porque o primeiro ano xogábamos contra os madrileños, asturianos, canarios. Mandavos ao O País segundo mandarnos ao País Vasco. Claro, fixeron vos a do norte. Vasco. E aí notámolo moitísimo. Fora Aparte, da casa. tiñamos un grupo máis xoven. Nun grupo no que había volta Iván Carril, da cesión, É verdad. tiñamos a Jairo tamén, creo. Estaba Dani Rochela. Estaba Rochela, Juan Domínguez, Dani Rodríguez. Rodríguez que viña de estar cedido non sei cantos anos. E víalo entrenar e dices, este é un espectáculo, xogador. Sí. E Nunca lle deron oportunidade. No. Que increíble. Dani debutou co Sevilla, contra o Sevilla en Copa. Tamén. Sí. O sea, bueno. Xa estaba eu no primeiro equipo. Claro. E el debuta. Xa, pero da igual. Era anecdótico. Sí. Os debuts que había en primeira división eran anecdóticos. Sí. Nos víamos. E ti quedáchete, Iván Carril tamén chegou a ter continuidade, Bueno, pero eu Sí, quedeme ao de suerte. principio. sí, chegaremos ahora a ese momento, despois dese, bueno, tras ese ano do descenso. Como chegas ti ao primeiro equipo? Por certo, como curiosidade, ese ano descenso administrativo do Cidade de Santiago, de Luisito. Estabas tamén descenderon. Sí. Aparte que Luisito tiña un bo equipo, Sí, tiña sí, un sí. moi bo equipo, sempre tuvo un moi bo equipo na cidade de Santiago, pero meteuse xente na directiva que, bueno, que era mellor non tela. Xente que xa non era a primeira vez que desfacía equipos. Cousiñas. Claro. Entonces xa tiñan un historial delictivo bastante considerable. E ti seguías marcando goles, porque temos aí o Celta B. O Celta B, o Pontevedra, o Racing de Ferrol nun 3-0. O sea, que estabas nun gran ano. Sí, eu meto Destacabas, creo que 8 goles e fago 16 asistencias. Que barbaridade. As Madre asistencias mía. non as temos apuntadas. As 16 asistencias, as primeiras, la SAD sube ao primeiro equipo metendo 8 goles, creo que nos 10-12 primeiros partidos. E 6 son asistencia miña. O sea, podemos decir que a carreira que tivo la SAD foi gracias a Iván Pérez. Pero é que era moi fácil xogar con la SAD. Porque che Era entendía. moi bon. Porque él sabía que se eu collía a pelota, él solo tiña que correr. Porque aparte é algo que un mediapunta ten que saber facerlle entender aos demais. Nós ao mellor non estamos mirando pa o dianteiro, pero sabemos onde está. Entón o dianteiro ten que saber que cando colle un mediapunta ten que correr. Que clase de futbolista eras, Iván? Para xente que non te viu xogar naquel momento. Eu era listo no sentido de intentaba buscarme un espacio moi hábil, un espacio no que eu tivese
tempo e espacio para poder pensar. O clásico, entre os mediocentros e os Entre os defensores. medios, e sempre ao lado contrario de balón, porque é onde estaba o espacio libre. Entón, se tiñas xente como tiña eu detrás, que o primeiro año teño a Pita e a Alex Bergantiños. Claro. Que chapoña onde queren. Quen era En mellor? segunda B. Pita. Gustaba máis Pita. Pita era un xogador de primeira división, pero sobrado. Pero bueno, por circunstancias, por estar onde estuvo e despois circunstancias, pois non. E o ano seguinte teño a Dani Rodríguez e a Juan Domínguez. É que... decir, Sí. eu vivía moi ben, porque tiña xente que defendía moi ben, pero aparte que xogaba moi ben. Entón, claro, encontrabaste nunha zona de influencia e confiaban en ti, porque eu sempre recordarei cando nós ascendimos a terceira había un cántico no vestuario que a mí me facía moita gracia, porque sempre me escovaba, que era Pérez guía nos. Entonces empezaban todos, entonces, e era cousa que empezou tanto Juan Ribeiro e Tito Ramallo, Que eran pesos pesados. que eran os entrenadores, empezaron a cantalo eles. Claro. Buah. É que eso ti a nivel confianza tiñaste que sentir. Pero porque me daba a Manu, confianza, porque eu xogaba de media punta. Non iba a banda. Que eu cando firmo no Fabril, méteme na pretemporada a entrenar na banda esquerda. E chegame Tito e di, es que yo en banda non te veo. E coño, digo yo, que é unha banda non. Pero é que no Larache xogabas na banda. Bueno, xogaba na banda porque salían 11 na banda. Claro. E, joder, ese ano, a pesar do descenso, Iván, chega a tempada 2009-2010, o Deportivo, o primeiro equipo, viña de quedar sétimo, e a pesar do descenso, ti subes ao primeiro equipo. Como foi iso? Subo por casualidade. Subo porque xogamos ese ano contra o Atleti de Bilbao. Ese ano xogamos contra o Atleti de Bilbao na casa e ven Lotina a ver o partido. E perdemos 3-4. Lotina, que ainda non era adestrador. Era adestrador. Levaba 2 anos. xa estaba. Vale, Co filial. Levaba 2 anos. Sí, vale. Eu non había subido nunca ao primeiro equipo. Nin a adestrar. Ostras. Nunca. Pero nunca é nunca. Pareceme tremendo. Nunca. Eu tiña o problema da edad, ademais. Teño xa que 23. Se eu xogaba co primeiro equipo, tiña que ter ficha profesional. 23. Claro. Igual, pero adestrar podías ir. Sí. Eso non quita unha cosa que a outra. Sí. Perdemos 3-4, pero eu meto os tres goles. Meto de falta, meto Madre de penalti e meto nunha xogada individual que eu, había unha xogada que facía, sobre todo no filial, que a xente se reía, sobre todo Dani Rodríguez se reía, e chamaba Ranita. Vos acordades de Cuauhtémoc Blanco, un xogador mexicano que collía pelota entre as pernas e saltaba por medio de dous? Sí. Eu a facía no filial. Entonces fago esa xogada e meto gol. Lotina dixo, este tiene que venir a entrenar. Eu fui a entrenar unha semana. Sí. E despois desa semana dime, no, tienes que venir a la pretemporada, quiero verte máis, tal. Sí. E eu pensando, como me dixeron antes sempre, non vou a chegar a pretemporada, non vou a ir. Isto, para poder ir, tiven que firmar un contrato que é lamentable. Un contrato lamentable porque eu terminaba o contrato dun mes. 14 de julio, 14 de agosto que se xogaba o Teresa Herrera. Madre mía. Cobrando 800 euros, no, cobrando 1000 euros. Ese mes a prueba. Un xogador que leva 3 anos no filial. Jova. Sí. E ten que ir a prueba co primeiro equipo porque o entrenador que leva 2 anos non che coñece. É tremendo. Isto é para poñer un pouco sobre a mesa o que importaba a canteira naquel momento ao Deportivo. A canteira importaba tanto ao Deportivo que eu tendo unha charla con un director deportivo. Estaba Fabricio ao lado, díxome, es que tú eres como Iago Iglesias pero con la derecha. E eu dixo, estamos bien. A similitud está ben, pero tamén é zurdo, evidentemente. Evidentemente, sí que lle dou ca dereita, pero non son diestro. Pero que cando chego ao primeiro equipo, Lotina me manda sacar as faltas ca dereita. Madre mía. Ata que lle din, es que Iván é zurdo. E quen yo ti? Valerón. Que grande Valerón, Sí. Era un espello, non que mirar. Valerón era un espello no que mirar, porque foi a cousa máis impresionante que vin adestrando. Facía todo facilísimo, cousas que dicías tú, es difícil o que acaba de hacer, porque es dificilísimo, pero yo vías facer ele e decías que es tan fácil como fai. El como ve ese pase que nós non estamos vendo e daste conta mellor de que ti eres pasador, pero cando chega Valerón dis, non soy pasador. Claro, hai moita diferencia. Claro. Viches o equipo que había, non? É unha animalada, porque o 11 tipo era Aranzubía, Felipe Luis, Coloto, Lopo, Manuel Pablo, Sergio Guardado, que
era unha máquina. Juan Rodríguez, Antonio Tomás, Adrián e Ricky. Eso sí. Animalada. E Valerón estivo lesionado, supoño. E por que non xogaba? Porque tivemos unha charla unha vez e o entrenador dixo que Valerón máis eu xuntos non podíamos xogar porque arriscábamos moito o balón. Valerón xogaba. Ten en conta que o noso equipo moitas veces era Ricky e Juan Rodríguez arriba. Juan Rodríguez, que era medio Juan centro. Rodríguez, que era medio centro, vamos, medio centro defensivo. Sí. Era o noso dianteiro. O ano seguinte ficha polo Getafe. E xoga de medio centro defensivo. Sí. Porque Juan Rodríguez era medio centro defensivo, pero que nós xogamos incluso con Yuca. Dios, que daba uns paus que na vida pegaba uns viaxes ese tío. Non aguantou moito no Depor. O que non aguantaba era no campo. Aguantaba 4 minutos. Pero tiña moita calidad, pero que daba uns paus. E como te acolle aquel vestiario? Que era un vestiario de primeira división e ti de repente, pum, veste aí. Ten en conta que nós en pretemporada temos a Lafita e acollenme genial. E empezan todos, dende a primeira semana, tanto Guardado como Lafita, como, bueno, Valerón xa me coñecía de sobra. Dito, tú te tienes que quedar, tú te vas a quedar, tú te vas a... Eu dicía, non me... visto o historial que teño por detrás de que nunca... Non me quedo ni loco. Vamos, claro. Isto é unha maneira de vender un pouco de humo, de vamos ter aquí un tal, non me quedo ni loco. A esos briguentiños ceden, non? Sí, ao Xerez. Sí, e eu non me vou a quedar, vamos, aquí nin de broma. Sin contrato, ibas a estar sin contrato. Claro. E xogo os primeiros partidos e si, dame a vitola para lanzar faltas, corners, tal. Oye. Bueno, pues a ver. Sí. E todos me decían, pero si estás haciendo a pretemporada que fase é brutal, ti vas te quedar, que te tens que quedar, que sí, que te tens que quedar, eu que non me vou quedar. E ao final, bueno, pues chegou un día e dime, quero hablar el presidente contigo. Lendoiro, en persoa. E fomos a ali, fomos a unha cena. Eu entrenaba o día siguiente, Fomos a unha cena ali no sitio onde tiña el sempre a súa zona de negocios, o seu despacho. Sí. Ali con un pouco de whisky. Que era nun restaurante que tiña un reservado. E chegamos ali, meu pai, máis eu e outra persona, que non era representante, era un amigo, e di, bueno, que queréis cenar? Marisco, tal. E claro, meu pai máis eu daquela marisco, meu pai non toma na vida. Non lle gusta. E eu non, pero naquel sitio facían unha das mellores tortillas de España. E no, a ver, marisco, unha tortilliña. Para tortilla. Unha tortilla. Entonces ali estuvamos cenando de tortilla e bueno, negociando o contrato non, porque ti xa renovabas automáticamente. Sí. Renovabas cas condicións do filial. Cosa que eu a mellor podía negarme porque eu xa non tiña contrato. Claro, tiña un contrato novo. Ibas a estar en primeira división, ademais. Tiña un contrato novo. Pero a min dame igual, nunca negociei contratos. Entonces saliu así, en plan, bueno, pues nada, pues ahora formo parte do primeiro equipo. Pero xa cambia. Que cambia? Xa de contar moito na pretemporada, de xogar moito, de xogar contra o Atlético de Madrid, xogar na segunda parte e facer un partido que me saliu pero brutal, porque xoguei con Valerón no campo. Sí. A desaparecer. Bueno, temos apuntado que, joder, xogas casi 1000 minutos esa tempada en primeira división. Que eso é extraño. Minutos residuais. Porque xogo, eu normalmente era o cambio 12 ou o cambio 13, ¿no? Sí. Bien. Pero na segunda parte da tempada. Na segunda parte da tempada, porque na primeira parte xogo esporádico, pero era como, ostras, veíamos compañeros, había compañeros que me decías que físicamente andaba moi ben, moi ben. E a nivel de cuidar, claro, eu non salía de festa. Entón eu andaba físicamente ben, mentalmente ben, pero xa empezas a ver cousas que non diste, ostras. Como anécdota, xogo un partido contra o Sevilla de titular 70 e pico minutos. Correcto. A semana siguiente vamos contra o Racing Santander 19. Nin convocado. 19. E quen queda na grada ali? Ademais se gañades 1-0 contra o Sevilla, E ti, contra o Sevilla dou unha asistencia que Ricky, que ya paran a Ricky, faga un partido brutal. Pero eso por qué? 19. Por que Lotina tiña esas decisións? Eu moitas veces sei que cousas de Lotina non eran, pero era dende arriba. Pero vai que no fútbol moitas veces os entrenadores, hai certos entrenadores que non mandan tanto. Chega un momento que non mandan tanto. Debutas no Bernabéu esa tempada. Nun partido histórico porque é o primeiro partido oficial de Cristiano Ronaldo e de Kaká. E de Kaká. E de Benzema, supoño. Non estaba aínda. Sí, pero xa xogara no anterior.
No, No, Benzema no. tamén No, no, no. debuta. Pois ese fichan a- partido non xoga. Vale, pero No, os Galácticos debutaría. chegan ese ano. Chega Xabi Alonso, que tamén debuta, Sí. co 22. CR9, non era CR7. CR9. Flipaches. Pero incluso Con Kaká. Kaká. ese partido foi o mellor partido da carreira de Lasana Diarra. É verdade. Sí que nos meteu nos outros dous. O sea, foi unha burrada ese joder, chaval. eu recordo, tío, ese día recordo moitísimo ese partido. Porque era como, wow, os Galácticos, xusto contra o Depor, creo que marca Valerón, non? Marca Valerón Sí. e ten o 3-2 el. Ollo, Pero Competistes. desde que o seu pase á rede que fai e pasa allí rozando o pau. E nas últimas xogadas nun córner que sacou eu casi mete Lopo. E competimos ben, E que competimos moi tal ben. bailar aí no medio do campo con Xabi Alonso, Lasana? Non che daban... É raro, Como foi? É un sitio raro. Bernabéu, tío. É un sitio raro porque é que non escoitas nada. Home, somos come pipas, tío. Só escoitas. No, os teus compañeros non Ah. se escoitas, é todo un murmullo, ruido, é como unha situación moi rara. Sí. A min dime que teño que salir, que a min dame pena, sobre todo porque a min hubiese me gustado disfrutar nese sitio con Valerón. Buah. Quitan a Valerón para meterte a ti. Sale Valerón, entro eu. E claro, Cagouse Lotina, é que xogar con Valerón era diferente, sobre todo se o entendías, porque vache devolver a pelota ben, e ibas facer cousas magníficas. Sí. E entendíache. Valerón sabía que ao espacio non me podía dar. Claro, tío. Porque eu era rápido en corto, pero non en largo. A xente en primeira, generalmente os defensas son rápidos en largo. E ese día que che tocaba Sergio Ramos de lateral dereito, imposible. No, porque eu metíme por dentro, Non fuches- aparecín por sitios onde eu me encontraba máis cómodo. Estaba, creo que xogara mixta despois arriba. Decían que era bastante festeiro, mista. E a Bodipo. Eu a mixta non vin de festa nunca. A Bodipo. A Bodipo sei que estuvo de festa bastantes veces. Ten pinta. Pero mixta non xogaba. Xa. Mixta era o descarte normalmente. Mixta que era un Pepino, non? pero espectáculo. Tivo no Atlético despois. Pero Estaba espectáculo. No, Antes. antes. Antes, Xa era espectáculo. dos últimos anos. Pero que non tiña xogaba. Pero que no noso equipo, Adrián López, que era moi bo, non xogaba. Claro. que acabou sendo finalista de É Champions. que tiñamos un banquillo que mirabas ao banquillo e a min metíanme nese banquillo, en plan, metíanme como que neses momentos estaba a ese nivel igual Sí. que eles, pero claro, non tiña confianza de xogar. Na tiña porque recordo cando Lotina me di que me teño que marchar cedo, que me di que cando xogaches de titular, pero que de titular xoguei 3 partidos. E xoguei unha primeira volta, outro na mitad e outro no final. Como É dicir, recordas o debut contra o Sevilla na casa? Primeira vez titular. Como recordas? Non sei, Riazor impresionou, un Sevilla top, Igual non porque xa viñas tranquilo de haber xogado. Claro. Si recordo que me tocou un dos peores laterales para xogar de titular Adrián. Navarro. Fernando Navarro. Fernando Navarro. Maneira de dar patadas cando non tes balón. Cada vez que iba a recibir de espaldas, Pumba. pero que o tendón de Aquiles non rompín de milagro. Estamos falando de era campeón de Europa xa, non? Sí. Co Barça. Pero boísimo, rápido. No, Fernando. E eu xogaba no, con e España. eu xogando na dereita. No, era campeón de Europa co Sí, Barça. co Barça. E eu estaba xogando na dereita. Sí, é verdade. Eu estaba xogando na banda dereita. Non? A perna Claro. cambiada. Pero de dianteiro estaban Ricky e Juan Rodríguez. Claro. Vamos ao espacio, Juan no medio Rodríguez. centro creo que estaban xogando Antonio Tomás e Sergio. E na banda esquerda Guardado. Café para É cafeteros. que eu non como que non tiña ninguén con quen asociarme ben. Quen che doblaba? Arbeloa? Arbeloa non estaba. No, era Manuel Pablo. Ah, claro. Arbeloa estaba esa tempada. No. No. Arbeloa estaba no, Pero ti no coincides con Madrid. él, non? Eu coincido adestrando, eu estaba en terceira, creo. Ajá. E ele estaba, que era un central, pero brutal. Sí. Aquí xogaba de central, non xogaba de lateral. Pero era increíble. Era moi bo, sí. Pero moi bo. Joder, foi por Liverpool, ¿no? Defensivamente era un espectáculo. Arbeloa ese ano ficha polo Madrid. Tamén Decías dos o- Galácticos. Sí, señor. Te decías o do lateral o de un lateral jodido. Tiñamos unha pregunta que era cal foi o futbolista que ese ano en primeira máis se molestou ter que xogar contra el? Sí. Navarro. Te recórdalo ben, Sí. E algún outro? Un medio centro ou algo Algún así? que che fixera o mellor ir para atrás. Zocora, Pero é Flipa que, con Zocora. Zocora era un becerrazo Sí. tamén. é que os demais Caridoso. é que xogabas tan pouco tempo Sí, non... Xa. que, por exemplo, cando xoguei contra Marcelo, tan pronto salín ao campo, recordareino, porque Raúl o primeiro que dixo a Marcelo foi: ten cuidado, te vai regatear. E eu dixen,
Estálle exagerando que estálle dicindo para que outro se meta no partido, porque Marcelo desaparecía. Pero claro, encontrábame cómodo e podía regatealo ben, porque é factible para regatear comparado con outros laterales, porque aínda estaba como que en día empezando. Claro. Si levaba 2 aniños en Madrid. Pero para min o peor foi Fernando Navarro. Pero Fernando Navarro que era... Decías, bueno, un pouco enlazando con esto, decías que non disfrutaches tanto o teu paso por Primeira División como deberías. Esto... No. Por qué? No, porque é cando empezas a ver que o fútbol non é aquela ilusión que tiñas de pequeno. Cando empezas a escoitar compañeros que din, no, es que a mí el fútbol non me gusta, pero cobro moito. A ver, eu veño aquí de estar sin representante, que vos son un representante, eu son representante, chego a primeira con toda a ilusión do mundo e me estás dicindo que non che gusta xogar a fútbol, non che gusta entrenar. E de pronto ves que esa xente xoga, ou xente que está toda a semana lesionada, entrena viernes e xoga o fin de semana e tira. Xa. E ti entrenando, pero non podes dicir, é que entrenaba moi ben. Pero claro, a ver, que quizá nos momentos nos que xoguei podía haber aproveitado moito máis, sí, pero que ao mellor tampouco tiña esa confianza, e aparte encontreime nunha zona na que eu nunca estive moi cómodo, que era banda a banda, pero pegadiño a cal. Claro. E ti chegaches a sentirte infravalorado en comparación con outros futbolistas que viñan de fora e que ao mellor pues, xogaban e ti non, o que estás contando? Sí, pero creo que eu, Juan Domínguez, Rochela, casi todo o mundo. Parece que na casa tes que facer o doble, non? Sí. Xa non é que eu creo que non dependemos tanto a nivel monetario, mentres que os outros sí, porque son fichajes, veñen de fora, pagaches tanto por eles, ou tes expectativas de, e en cambio cos da casa como, se non sale mal, non sale mal, se non sale ben, pues bueno. Pero claro, para que che saia ben, tes que darlle oportunidade. Se non das oportunidade, que non che vai salir ben. E se xogas de Pascos en Ramos, xa, olvídate. E por enriba chegan as lesións, chegan as lesións ao final de temporada. Como foi o tema? No, eu ese ano acabo genial. ¿Sí? Acabo genial, acabo moi ben, acabo xogando contra o Zaragoza tamén, pero partido moi bo. Zaragoza de Ander Herrera. O último partido de Liga, que é contra o Athletic Bilbao, que é a despedida de Joseba Echeverría. Hostia. Buah, que partido histórico. Que San Mamés era impresionante. O antiguo San Mamés. Claro. Era impresionante como estaba aquel. Se lesiona Guardado e entra no minuto 20 ou por aí, con Filipe 25. E sí, e claro, ves que xogas, o último partido xógalo, tal, non sei que, e tan pronto chega o primeiro entrenamento de pretemporada e dinche que tens que marcharte, tío. Que cada vez que xogaches de titular, e eu pensando, joder, só xoguei en Copa 2 veces e en Liga 3, que creo que foi Zaragoza, Español, Sevilla. Pode creo ser. Que foi. Sí. Como tomas mal? Tes que ir a Ponferrada? Que como... No, primeiro digo, bueno, ves que te empezan a apartar, pero que me empezaban a apartar con Rubén Castro. É dicir, a ver. Bueno, a ver, non está mal, joder. Rubén Castro, é que viste entrenar a Rubén Castro e decías, que fai este tipo que non xoga con nós? Os canarios chamaban o pistolero, estaba aí Tami Artiles tamén. Sí. Chamaban o pistolero, pero que era unha máquina de meter goles, e non xogaba nada. Bueno, cedía, non, mandaban para fora. Decía, pero a ver, que non estamos xogando con Ricky e con Juan Rodríguez arriba. Que Ricky era moi bon, evidentemente, pero... Sí, pero é que para min, personalmente, quizá se pensaba que era máis bo do que realmente se podía comparar con Rubén Castro. Tiña aura, Ricky. Pues. Ricky tiña moito gol, era fuerte, era potente, sí. Pero Ricky Rubén... viña tamén de xogar en categorías modestas do fútbol madrileño e demais. Sí. O sea... Pero que outro era un pero que era un espectáculo. Claro. É que Rubén Castro era... Home. Rubén Castro sabías no entrenamento que se lle dabas era gol. Sabíalo. Pero que sabías, 100%. Que curioso, E logo despois, no Betis foi un animalado. E claro, a mí mándame cedido. Por que Ponferrada? Porque tiven que ir para ali sí ou sí, como que andi. Sí. Eu en teoría tiña máis opcións. Creo que estaban o Córdoba, estaba o Sporting de Gijón. Non era mal. Sonaba para o Barça B, en teoría que acababa de ascender a segunda. Pero o Barça B creo que a condición que había era que entrenar co primeiro equipo. Tiñas 25 anos. Xa, pero o Barça B sempre quere que a xente de baixo entre co primeiro equipo para coller filosofía, sí. De xogo. Me cago en Dios. E non querían que entrenara porque o Barça ademais que si ve que eres capaz para estar no primeiro equipo, da igual, firme contrato e pista.
e, bueno, era como que un tirei a floja ou algo así. Eso foi, claro, eu sempre me enterei todo por detrás do que había. Entón me din que teño que ir para a Ponferradina sí ou sí. Cuestión que eu creo que era a Ponferradina, que era o único equipo que pagaba toda a ficha. Amigo. E eu tiña a ficha do primeiro equipo. Claro, ahora sí. Tamén che digo que putada non ir ao Barça B xusto nese ano. Época de Guardiola, 10-11 é a época Sí. do Estaba Víctor mellor Barça de Espasandín. Guardiola. Víctor Espasandín, que despois xogou comigo no Montañaros, que tamén é daqui de Santiago. Víctor Espasandín estaba nese Barça. Ostras. Non E sabía. era como... Era A boa. ver, si vas pa ali, é que é outro fútbol, é diferente, é máis. Quizá era no fútbol que pudese haber disfrutado máis. Por a miña forma de pensar, pois pode ser. Un interior. Probablemente. No 4-3-3. Pode ser, porque ao final buscas espacio, tempo, que era a filosofía que tiñan eles, tal. Pero bueno, chegas a Ponferrada e xogas 15 partidos, 14 deles como titular a primeira volta, non? Porque despois o equipo pois non funcionou, ti lesionaste aí, creo que sí. 3 adestradores tivestes. Hai descenso, ti como viches ese ano en Ponferrada, así a nivel xeral? Eu cheguei a Ponferrada, o entrenador chamándome casi todos os días e que no, que vou a jugar de media punta, que vas a estar de media punta porque Sí. porque sei que de media punta é onde rindes máis, tal. Fago a pretemporada, claro, tiña a Yuri. Sí, sí, sí. Tiña a Yuri. Queda a pretemporada de Pichichi con 4 goles, xogando de media punta. Toda a pretemporada. Digo, eu dicindo, estou aquí Vou me na salir gloria. en segunda. Chega o primeiro partido e a semana antes do primeiro partido fichamos a Gaizka Saizar. Tiñamos a Óscar de Paula tamén arriba. De Paula, Teníamos cositas, como decían ali. Sí, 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 sí. Chega o primeiro partido e chega o entrenador e dime, mira, vas a jugar de interior derecho, tal. Vamos a poner a Saizar e a de Paula arriba. E eu, no te importa. E eu, no, bueno, tal. Estaba Cabrera de lateral esquerdo, o central do Español. Leandro Cabrera. Ostra. Viño do Atlético. Claro, pode eu ser. andaba, pero moi ben físicamente. Acabou pegando unha hostia. É que é un animal. Xa me pasaran pretemporada xogando contra o Sporting. Levantárame Babín, que ainda teño os tacos. Babín, Teño a marca dos tacos. Ai, De Babín. Teño a marca dos tacos. Donde? No tobillo. Iba a decir, podría enseñalo, pero... Reventoume, pero por completo. Pero porque eu estaba xogando en media punta e movíame ali na salsa. É que va bien, tío. Guau. Pegoume un zapatazo. Cando lle dixo, estaba a Lorita, e que eu con Sí. Lora levo moi ben. A Sí. dicir, a ver, Está no Marino, sigue Lola no Marino. Sí. Sí, ven Decía, este domingo, ven este va domingo. bien, que es amistoso. Pero hai que frenarlo. Xa, pero frename na liga. Ainda que non vamos xogar Claro. contra ti. Pero non aquí. Me cago en día. Un zapatazo terrible. Entonces eu estaba xogando moi ben. E máis, había artículos que a mí me facía gracia porque decía, mira como cambia o tema, ¿no? Sacaran unha portada ali que era Iván Dependencia, de que había unha Iván Dependencia na Ponferradina, que todo o balón era hacia min, tal, xa, pero ese terceiro partido xa empezo a ir para o carril esquerdo. Saca o Iván Pérez. Home. Xa era ter que colgar balón sí ou sí, de donde sea, porque arriba tiñamos a Gazka Saizar, a de Paula ou a Mayor. Ou a Yuri. Yuri non xogaba. É o que vin, que non estaba non xogaba Yuri titular. xogou cando eu me lesionei. Eu me lesiono de pubalgia, que eles din que non, que ao principio que non era pubalgia porque eu rompo un aductor. Sí. E eles me din, no, es que claro, hai que curar ese aductor, tal. Pasan 2 semanas, estou perfecto de aductor, volvo a romper, xa me fan pruebas, hai que operar. E eu, como que operar? Xa querían operar tamén a outro compañeiro, a Francis Suárez, do mesmo. Buf. E eu, Buah. como operar? É un equipo no que na pretemporada hai 3 operacións de menisco, 2 porteiros. E Ian Mackay e Keco Piña se operan de menisco. Buf. Despois operan a Luis Prieto de menisco, Luis Prieto central do Atleti Bilbao. E eu decía, a ver, Vamos a poner a min tamén isto. este aquí Aquí- A casa dos horrores. Vamos Aquí- operar isto aquí. No, hai que cortar 2 aductores, operación de pubalgia. E eu cedido. Digo, no. Claro. Vou a Coruña, Y que me miren, conservador. a ver, mírame a Riaza e dime, isto nada, isto hai que hacer tratamiento conservador. Entonces eu iba todos os días de Ponferrada Sí. a Coruña, Para tratar. todos os días. Madre mía. E tiña que volver, en plan, porque eles o que querían é que polas mañás eu estivera presente no campo. Presente, ali, que me viron, así, como se me estuveran tratando ali. Ostra. O Pero sea, iba e sabías perfectamente todas as curvas da A6. Y- Vai, así ya sabía. Joder. E había momentos que eu pasei mal na carretera porque Home. eu marchaba ás 4 da tarde. Para lá. Claro. Chegaba ás 6, entraba de 6 a 8 e ás 8 me volvía. Buf, de noite. Buf.
Buf. De noite. É unha carretera na que, sabedelo ben, ao pasar de Lugo non hai coches, Por eso. non hai vida. Nada. Pero. Entonces ibas algunhas veces zombie, porque ibas reventado, porque non ibas alá a rascar a barriga, ibas alá a facer abdominales e abdominales e abdominales e abdominales e abdominales e a salir de allí reventado. E por enriba acaba a tempada, volves ao Depor e pasa unha cousa que eu creo que marca a túa carreira e é esa saída convulsa do Deportivo. Contanos ti que pasou aí, porque foi un 31 de agosto que acaba todo, o sea, Encima final de mercado, claro. Pero 10 minutos antes do final de mercado. Eu pido empezar antes co redactador a pretemporada e eu reincorporo ao meu equipo 15 días antes, 10 días antes de que empece a pretempada. Mentras estou facendo esa rehabilitación, recibo unha chamada de que teño que ir ao club. Sí. Eu, vale, vou ao club. E dime o director deportivo, el míster non cuenta contigo. Sigue sendo Lotina? Oltra. Ahora era Oltra. Segunda José Luis división. Oltra. Segunda, claro. El míster non cuenta contigo, entonces non vai xogar ningún partido de pretemporada, non vai a contar para nada contigo, vete buscando salida. E o único que dixen é, me parece bien, pero eu teño que recuperarme sí ou sí. E eu quero me recuperar aquí, porque vou ben. Non quero irme para outro lado e volver outra vez a pasar o calvario de estar roto. Sí. E empezo a adestrar co redactador tal, e chega o primeiro equipo, chega o plantel. Empezo a entrenar con eles e eu notaba, sabes cando notas unha sensación rara de que, ostra, pero por que estou entrenando con eles e facendo isto se non contan conmigo, tal, non sei que. Chega o primeiro, Oltra contaba contigo. Chega o primeiro partido contra o Viveiro. No, contra o Ribadeo. Alá. Contra o Viveiro, alá. Sí. Na Cantarrana. Sí. E eu vou con eles pensando en adestrar, estar ali e facer os meus ejercicios de rehabilitación, e de pronto me dice, Iván, ponte el número tal. E eu, que aquí pasa algo. Mala comunicación. Aquí pasa algo. Saio na segunda parte e o único, recordarei, que Oltra me dixo foi, todo balón parado lo sacas tú. Madre mía. Bueno. E eu, a ver. Claro. Ti conectando cables na túa cabeza en ese momento. Bueno, Eso foi que o club non quería que estiveras. O segundo partido contra o Vilalbés volve a pasar o mesmo. Todo balón parado lo sacas tú. E eu. Eso é raro. Sí, Terceiro partido amistoso contra o Negreira e me chama a Oltra pola mañá ao seu despacho. Te voy a ser sincero, el club non me deja ponerte. Eu quero que estés, que intentes facer o posible, pero o club dime que non podo levarte, que non podo tal, me dá pena porque vexo que tes condicións que me podes dar, pero teño que atenerme ás órdenes de club. Sí. E eu digo, entendo, porque ao final xa empezas a ver como respiraba o fútbol. Entón, sigo adestrando, pero xa sigo adestrando que a min me apartan dos adestramentos. Apartanos a 3 xogadores: a Morel, mítico, lateral esquerdo chileno, a Bodipo, xogadorazo, e a min. Cada vez que chegaba Bodipo aparecía co carro, un carro de compra que nos teñamos para a roupa, e dicía, aquí viene el carrito del pescado, venga, aquí vamos los 3 a entrenar. E Bodipo non quedou. Bodipo quedou. Ves? É que E Morel quedou. O máis barato era eu. Pero por que eu era barato? Porque a min eu tiña que recibir a mitad do contrato ao descender. Entonces a mí o contrato do ano salíame a 60.000 euros. Tíame que pagar 40.000. Non era malo. Pero claro, eu empezo a decir, Oltra diciéndome, no, tú inténtalo, tal, non sei que, e eu, no, sin problema. Pero 31 empezan a chamarme. Había collido uns representantes, medio casi obligado por a nivel profesional, e eran os de Lotina. Que el club no te quiere, que el club no, ya nos lo había dicho, que te quiere echar, tal, no sé qué, que hay que negociar, tal. Eu digo, xa, pero eu necesito salir de aquí cun equipo. Home, non podo salir sin nada. Non había ofertas de ninguén. Raro, non? No había nada. Un segunda, ou un segunda B. Claro. Non había nada. En teoría non había nada. Vale. Eu nesa noite, cando vexo que, que parece que está todo, non sei se encaminhado ou non, digolle a Dani Rodríguez, a Rochela e a Xoane e a Juan Domínguez que veñan a miña casa a cenar, por a ver que pasa.
Y a menos 20 dime, tienes que ir sí o sí a firmar porque si no te dan de baja directamente y te quedas sin contrato, sin nada. Y yo, ¿cómo? Espera, te quedas sin ficha. Y yo, pero no, que te vayas ya a firmar. E eu fui medio engañado. Porque, claro, despois enteraste moi ben. Non poden quitarche a ficha. É denunciable. Eran outros tempos Claro. tamén. Non sabías nada de como iba isto. E eu ás 12 menos 10 firmo que tiven que firmar aínda por riba que en vez de darme, que normalmente cando tes unha cláusula, bueno, unha rescisión, teñenche que pagar ao momento todo. Eu firmei que me pagaran mes a mes. Ostra. E aínda así tiven que chamar varias veces en plan, mira, me Non me vais a chegou. pagar. Joder, tío. Porque o que deixen equipo hasta noviembre. Que en firmo no noviembre, Montañeros. en noviembre firmas no Montañeros, tempada 11-12, segunda B. Sí, moi bo equipo. Eu personalmente creo que foi unha das peores tempadas que fixen, porque mentalmente estaba cao. Destrozado, non? Pero cao. Pasas de estar en primeira división a de repente estar sin equipo, maltratado, Que non che quere ninguén, en teoría. Que hai unha mala fama de ti que non sabes por qué. Falemos diso. Por que había a mala fama de Iván Pérez? A mala fama nós creemos que ven infundada a de que eu firmo no Deportivo sí o sí. Porque tiña que firmar sí o sí por José Luis e por cando non me querían. Teóricamente non te querían. Entonces, esa mala fama xa empeza aí, en plan, cando tenga la opción de cargármelo, me lo cargo. E Quen? así foi. O director deportivo que había. O director deportivo non te quería de ninguna maneira, pero foi Lendoiro que se deixou... Que dixo, nostra, non pode marchar un chaval que temos aquí en Coruña, que trae José Luis Vara, Claro. que é unha lenda aquí, non podemos deixar que se marche para o Celta. Quen era o director deportivo? En ese momento era Ernesto Bello. E sempre o dixen, non teño problemas de... Porque despois ainda falando con algún presidente que estuvo aí, Xa. palabras bonitas, é que eu non... É que o trato a nivel personal nese aspecto somos canteiráns, vale, eu non me considero canteirán, porque para mí o canteirán é o que venden de juveniles, cadetes, tal, eu veño do Fabril. Vale, pero ves do Fabril, sois o primeiro equipo, eres de aquí da zona, tal. E tes que non crear de que expectativas sobre el, pero a min se me falaran ben, só pedía que me falaran ben e explicaran ben a situación. Non te quiero yo, ya está. E a fama era de borracho, fiestero, mujeriego, foi increíble, o pedazo que teño. Eso da igual, importante. Mira Guardiola. Sí, bueno, pero tamén onde xogaba. E eu, claro, eu non, pero é que nunca tiven esa fama en ningún sitio, salvo cando saio do Deportivo. Aí Pero que eu empeza chego, a choverte pero que é un hostias. Ponferrada, que estando eu lesionado, chama un día dende Coruña, un amigo dicíndome, que liaste en Ponferrada? E eu, me estoy perdiendo. Que liaste en Ponferrada? E eu, nada. Que te metieron multa por salir de festa? No, perdona, ¿cómo? Habían metido a 7 compañeros multa por salir de festa, pero o meu nome estaba no medio. Ostra. Estaba no medio? Eu non. Eu estaba na casa. E iso é mover prensa, máis a miña muller veu comigo ali, estábamos empezando, veu comigo para vivir ali. E ela sacou o carné ali en Ponferrada, estaba na autoescuela, empezaron a falar de min ali na autoescuela, empezaron a decir, no, es que Iván Pérez, xa estaba lesionado, Iván Pérez vino aquí y se dedica a pasear a una chica por Ponferrada, es un fiestero que está cerrando el Buda todos los días. E colleu miña muller, levantouse e dixe, perdón, ¿estáis hablando de Iván? Sí. Quen é esa Iván muller? Pérez, sí. É que é o meu mozo. É Pues que calaron Que corte, Iván non sale de festa. E se sale de festa me mete cloroformo ou algo así porque está todas as noites dormindo. Iván non bebe alcohol. De onde saca esa información? E a muller que vedes son eu, que me vim pa aquí con el e me busquei traballos para quedarme aquí en Ponferrada con el, se non me volvía. Tremendo, tío. E ela buscouse 2 traballos aí, claro. Non tiña carné, igual levaba. Vale. E xa está, pero claro, creas esa fama que me arrastrou. Toda a carreira. No Lugo, sí. Claro, porque, claro, despois desa tempada no Montañeros, que tamén, creo que vos entrenaba o irmão de Fran, José Ramón, Sí, ao principio. espectáculo. Sí, non? Espectáculo. E despois sale Suárez, cun equipo que... Non tan espectáculo, pero Bueno, comparado con pero José Ramón. o equipo Romai, Moisés Pereiro, Pablo López, Adri Cruz, Quique Cubas, Herbert, Iago Iglesias, Jimmy, Cano, Rubén Rivera. Tiñamos Eso... É unha locura. Tiñamos un equipazo. Pero non mantedes a categoría.
un equipazo. Mira que, joder, fixestes, por exemplo, sufrir en Valdebebas o Castilla, que era o mellor Castilla que recordo, o sea, era José Morata, Juanfran, Juan, Nacho, o José irmán, Lucas Vázquez. Vázquez, Casemiro chegou a xogar contra estaba ti. Casemiro, pero que Ti sempre lle marcabas o Madrid, sí, que pasa? Que sí, Máis adiante, bueno, máis adiante. Lugo. Que pasa? Que, por exemplo, ese Montañeros era un auténtico equipazo. Pero cada vez que nos chegaban a portería era gol. Eu creo que foi o ano que máis mala suerte vin na portería. Que nos chegaron a meter goles que decíamos, é imposible. Pero que é imposible. Pero que ti dominabas, e pode dicilo ya Iglesias, 80-90% do partido. Pero dominabas, pero a un nivel que non habían os demais equipos. Cuidado. Eu recordo o primeiro partido que xogo que contra o Celta B, Marcas, que meto, Sempre lle marcas ao Celta B. Sí. Ti eras do Depor ou do Celta de pequeno? Eso é importante saber, o que non che preguntamos antes. Pois- Oferta do Celta, o Depor non te quería. pois mira, na miña casa eran do Celta. Meu pai sempre foi do Celta. Aquí en Santiago ao final sempre aí se tiraba máis hacia Celta, antiguamente. Pode ser. Ahora xa De empezou máis ahora a... tamén. Sí, ahora xa hai máis, incluso máis de hacia o Deportivo, pero casi todo era para Celta. Meu pai era, parte un dos amigos de meu pai era Coira. Entón o Pablo fillo, Coira. eu teño a primeira camiseta que eu iba a Inef con ela, madre mía, era que a camiseta de Pablo Coira, do Joder, Celta. chaval. Sí, señor. Pero levaba con orgullo, porque Claro. Sí, sí. pero Pois de xa ves. Santiago. E despois fillaste do Depor ou quedache todavía máis desencantado, porque Eu despois unha vez a nivel profesional, a nivel xa cando me metí no Fabril, collín a frase de meu pai: non seas de ningún equipo. e literal non eres de ningún equipo. No, porque Nin do Londres. no, eu son seguidor deses equipos, Amigo. pero non son dese Aficionado. equipo. Por qué? Porque dancha patada. E despois que sigue sendo de Xa. as que me dio la patada son tal. Ao final Claro. somos números. É como nun Claro. traballo. Si eu estou nun traballo tal, non sei que, pero bótante e non, soy fiel al outro traballo. E desa tempada, que dis que non é boa a nivel persoal, tes 27 anos, ese verán de 2012 non hai ofertas. O sea, é algo tremendo de que pasas un mal momento, pensas en deixalo e aparece o Lugo, de repente. Aparece porque aí ten gran repercusión a miña muller que me colle e me di, tienes que empezar outra vez a mentalizarte, a Cambio de creer chip. en ti, e se non, a outra cousa, pero se queres xogar ao fútbol, cree en ti. E digo, bueno, pois acababa de ascender o Lugo e dixen, mira, vou avisar os do Lugo que tiven que tirar dos outros representantes do tal, en plan, mira, podes localizarme un teléfono de aí e tal, entonces falan eles con Mouriz, como para quedar ben. Sí. Sí. Pero sin. E eu despois pegando a Mouriz que non era nada meu. Porque eu quería entrenar, quería encontrarme a un nivel óptimo. Quería entrenar con un equipo Potente. potente no que Profesional. e sabendo que ali iba a estar Pita. É verdad. Tamén. Sabes que eu con Pita, Amigo teu. claro, veo a miña moda, é dicir, Vale. entonces o telo el dice, no, quero ir para ali, así non sei se el vende de Coruña tal. Recordo que sí que me din que sí que vai a entrenar, pero que nada, que lo de fichar nada. Que eso que lo descarte. Eu, sí, eu quero entrenar. Ajá. Entonces a mí dime que teño que ir, claro, de Coruña íbamos 4 personas de Coruña, íbamos Fran Soto, o preparador físico, Ajá. Sí. Roberto Valeiro, entrenador de porteiros, Pita, máis eu. E eu o primeiro día, para quedar con Pita, chámolle, en plan, mira Pita, que vas para ir para a pretemporada tal, e medio dormido. Que pasa, Pérez? Que nada, para ir, entonces, que si te recojo, como vas, tal. Estoy en Riviera Maya, Pérez. Por que estaba na Ribeira Maya Pita? Luna de miel. E eu, lo siento, perdona, tal. Pois dame o teléfono de Hostia. alguén para quedar con tal. Hostia. E foi un palí. E claro, eu chego ali a entrenar, empecé a entrenar con eles, tal. Estaba de mister un tal Quique Setién. Quique Setién. Que locura, eso. Que locura. Eu cando falabas de que o pasarías moi ben xogando pues, na filosofía Barça, pensaba Dios, pues, como tivo que disfrutar eses anos con Setién. É que eu, aínda que salindo do club, eu creo que o club o que máis cariño lle teño daquela época, ahora non é o mesmo Daquela club, época. non é o club, porque o trato que tiveron comigo dende o primeiro día, pero foi brutal. Foi facerme Sí. sentir que pertencía á plantilla sin selo. estar. Pero pasan 6 meses, Iván, e eres do agrado de Mauricio de Setién. Un día chega o mister e
Como cambiou o conto, é tremendo isto tamén, Hai que ter en conta que eu debuto antes cos veteranos do Lugo que co Lugo. Pa, é que abusando das Cos coñas aí. veteranos. Espera. Sí, hai un partido de veteranos do Lugo contra veteranos do Deportivo para a inauguración do campo de fútbol indoor que nos montara o presidente para nos adestrar. Porque nós entrenábamos no campo do presidente, na campiña. Nós non entrenábamos no CEAO. Dios, na campiña. Nós entrenábamos na campiña, que era propiedad de Bouso, que montara un campo atrás para xogar os partidos de veteranos. Sí. Pero cando se poñía mal, nós non tiñamos onde entrenar, como quen di. Entonces, quitou todo o material que tiña de construcción dentro da nave e montou un campo de fútbol indoor para nos adestrar. Ese campo de fútbol indoor inaugúrase cun partido de veteranos deportivo, veteranos do Lugo. E a min colle se ten e dime, "Te gustaría venir a jugar?" Sí, hombre. No, Vou a xogar. vacilar a peña, Pero contra os veteranos deportivos, ostras, eu dicen, pero se tian, teria que ir noutro equipo. Dice, no, ti ves comigo. E cando facíamos os cambios... Se tiñan xogando tamén. Setién xogando. E nós cando facíamos o cambio, entraba Setién, entraba eu. Cando salía Setién, salía eu. É que Setién organizaba e mandaba. No, ahora entro yo con Iván. é que eu acórdome, o sea, isto era eu en Benjamines. Un partido acabamos de xogar Benjamines, Alevines, por aí, no Lugo, ademais. Nesa época estaba Iván Pérez no primeiro equipo, non? Pues sí. Chega, acabamos... Que maior son. Acabamos... É moi rapacero. Tamén é verdad. Acabamos o partido, aparece Quique Setién ca camiseta da residencia para xogar un partido. Sí. Eu flipaba. Estábamos flipando. Como? E entrenaba con nós que se metía a xogar. Como? Pero claro, eu estou ali adestrando con eles e nós sempre quedábamos, cando tíamos de fútbol indoor, 20 minutos antes, Víctor Díaz máis eu xogábamos un meta a meta. Poñámonos fora da área e había que metela por riba, pero podíamos entrar a salvala de cabeza. Claro, Víctor era un espectáculo de cabeza. Sabes? Que pasa? Que eu era un dos meus fuertes ir de cabeza, sendo baixo. Sí. Os saques de Aranzubía iban hacia min, os saques de José Juan iban hacia min. Esta non a sabía, Iván. Eu era o fuerte, máis hai unha entrevista en Yugoslavia que Pablo Álvarez o di, que o que máis sorprendía de Iván era o xogo aéreo. Eras o Raúl García do Lugo, No, eu engañaba porque eu viñache en carreira. Claro. A mí non me interesaba saltar ao lado de ti. Home, Eu aparecía. hostia, que E bo, claro, esta ao non a vir en sabía. carreira e en salto, tiña vos salto, Canto mides? un 71. É unha barbaridade, Claro. Había unha foto miña con non sei se vos acordades, Pellegrino, un lateral dereito que tiña o Almería. Pellegrino. Pellegrino, que os dous en salto e a mí me queda por aquí, máis ou menos. Saltabas, En salto. Non tiñas un apodo? Ese tío era O grande. O Canguro Pérez ou algo así. No, apodos tiña, Pita non lle- apodos tiña de Pita, Pita chamábame de Perezoso, Perezoski, Playmobil, despois me empezou a chamar Talan Dusevalle. Como? Talan Dusevalle. ¡Ostra! Hai un certo parecido. Sí, empezaba a gritarme Talan, pasa Talan no medio do partido. Eu claro, me escojonaba. A ver, ao mellor peco de ignorancia, pero quen é Talan? Madre mía, si non Non sabes sabes quen é quen é Talan Talan, Dusevalle? ti de deporte A ver, non sabes moito. Quen é? Unha das maiores leyendas do balonmano. Español sin ser español. Sin ser español, Sin ser foi o español. único xogador que xogou en 3 seleccións Vale. antes de xogar ca española. Yo pai de Alex e Dani Duxeva actual. Eso sí. Eso sí, pero o pai no. O pai Pero- que foi 15 veces mellor que os fillos, Sí. pero 15 veces mellor. É Era pivot. Centralazo, buenísimo. Era central, Central. era máis baixo que os fillos. Sí, Sí. pero é un o sea, velo ao lado de Alex e Dani é un tapón. Non podo andar a todo. Non hai central en España, bueno, dende aquela que fora como é. E como entrenador foi que foi Gañou campeón todo. do mundo con Gañou España. todo. Por eso non teño un podcast de balonmán. Claro, por eso. Pois claro, a min chamábanme Talan Dusevalle. Hostia. Ostras, acaba de ser un momento Sí, sí, no, de... creo que dei como un... Aparte os tres, nunca No, é que non Sí, pode sí, ser, sabes? foi un pouco de bullying pola vosa parte. É que como si, por exemplo, seguro que non sabes, como si no voleibol non coñeces a Rafa Pascual. Sabes? Pois isto é o mesmo. Mira, Non Rafa, coñecer, sinto moito. claro, non coñecer a Talan Dusevalle, Eu porque aquela coñezo a Iván no balomán era brutal, o irmán de Alfonso, non? No. A ti. A irmán de Alfonso confundíronme sempre con el. Cando debuto co Deportivo en Riazor contra o En contra o serio? Milán, poñen a foto do Iván Pérez, o irmán de Alfonso. Joder. Se cada vez que viaxábamos a Sevilla, un día chegame Lotina nun desayuno, non unha comida, e dime, tienes alguén abajo que pregunta por ti, eu. Buah. Eu non coñezo a ninguén aquí. Entrevista, Baixaba, non te acuerdas de mí? No.
Que sí, que con tu hermano. Mira, que creo que te equivocas. Claro, Está. claro. Chegábame botellas de Joma. Joma patrocinaba a Alfonso ya. Pois a min chegábame botellas ao club de viño de Joma. E dicíame, hai unhas botellas para ti. E eu vía, marca Como que Joma. viño de Joma? Sí, tiñan o logotipo de Joma e eras que daban en Navidades, en Uf, plan. eso tiña que estar E eu dicía, para o pero rastro. vamos a ver. Prefiro o viño da casa, que Pero o mellor era o viño bon con Cambiaban de pegatina de etiqueta. Joma, Sí, Vale, claro, vale. cambiaban de etiqueta e eu chegaba ali. Pon aquí Iván Pérez. Claro, E eu, claro. xa, pero... Bueno, tía, Yo, pero eu vou con Nikes. había outro. Sí, Iván sí, Pérez sí. antes. No, E que entón co Lugo Entonces, Quique nun día colleme e dime, estábamos xogando Vítor Díaz máis eu, e che, Iván, tengo que hablar contigo. E eu, era un lunes. Me acordarei sempre. Xa, para ir para lá, iban moi calados Fran Soto e Roberto Baleiro. sabían o que iba a pasar. Xa non me iban falando nada, íbamos falando de outras cousas, tal. E eu, que os pasa, tal? E nada, pita, en plan, que raro estáis hoy, non dormisteis bien, tal. Pita o sabías? No. Vale. Entonces chégame aquí que dime, mira, que teño que falar contigo. Habíame falado unhas cousas de ti que estou vendo día a día e levo vendo durante meses que no é que para nada. Que eres para un nada. auténtico Todo o contrario. alcohólico. Sí, o que ves borracho todos os días, no. Que para nada e necesito que arregles, a Muri chamamos o jefe, que arregles co jefe canto antes, porque o viernes tes que xogar. E eu, como? Mm. O viernes xogamos contra o Castilla. Tes que xogar. 3-2. Negocia canto antes o contrato e collín e dixenlle, pero literal, non hai que negociar nada comigo, hazme la ficha e ya está. Pero no, tienes que negociar. No. Non houve dúbidas. Ti faime a ficha e se chega para tempo, eu o viernes estou para xogar. E a negociación con Mouriz foi, bueno, que dede mal dinero e dixenlle, mira, ponme o que queiras, e eu cando chegue a final de mes xa verei o que me metiches. Olvídate. Que burrada. Pero ponme a ficha. Teño aquí as fotos, xa le vi as fotos e todo. Le vi Home. todo e tal. E me decía, mira, ti tiveches ficha profesional, porque claro, No. sí, no Deportivo. o Si non tiñas que pagar 24.000 euros ou algo así. Sí, tienes que pagar máis. Tienes que pagar. Pero ficharan 24.000 en segunda, 40.000 en primeira. Sí, Era algo unha así. burrada. Entón dixen, sí, eu tive ficha. Perfecto. Home. Respirou. Home. Claro, porque é que le estabas falando dun Lugo que Sí, ibas ao mínimo. Sí. Ibas ao mínimo. Que non había grandes fichajes con grandes Salían ben, números. salían ben. E o que Salían fichaba, Renella ese ano. pero que Renella. Foi o estaba siguiente. Óscar Díaz o primeiro ano, que Óscar Díaz Ay, viña Dios, Óscar Díaz viña de estar defenestrado polos equipos. E saliuse. que xogadorazo. Estaba Pablo Álvarez, que en teoría xa non quería ninguén. Héctor Fon, o do Villarreal, Sí. que tamén viña de estar na Xoguei moito con ese equipo FIFA, Ficha Guaire. É que Guaire, sí. eu tiño Que de... Guaire estaba fastidiado. Sí, bueno, Guaire firmou, xogou un partido e invalidez para sempre, Sí. Sí. coa pensión. Tíamos un equipazo. Eu tiña ese equipo de favorito no FIFA. Home. E mira, temos unha pregunta do Unai Peón que di, consideras que se tien Sí, Unai o Peón, Naiciño. consideras que se tien marcou un cambio na túa forma de ver fútbol? Sí. Xa, mira que xa viña vinculado de José Ramón, Sí. pero foi extrapolar un pouco máis. Flipabas con el tamén, non? É que el claro, ten en conta que eu empecé a xogar xa directamente xa con el, como quen di. Pero porque eu creo que el entendía o que eu estaba o que el quería que eu fixera, porque sabía que eu buscaba espacio e tempo, e el nos falaba moito, igual que José Ramón, de espacio e tempo. Ou me doi espacio para pensar, ou me quito espacio para dárselo ao compañero. Entón, claro, a min gustábame facer eses movimientos de voume mover para aquí e vou a levarme a 3 tipos, pero Pita queda solo. Tocou E- o gordo en Lugo. Esa Claro. era a frase, non? Claro, tocoume, pero foi cando disfrutei, cando pasei genial, eu creo que cando saquei o mellor fútbol. Sí. Gran Xa de recordo época de do Xaches Fabril. no Lugo tamén. Sí. E aparte que eu tiña libertad para moverme. Podía ir á banda, podía ir polo centro, podía ir... Tiña unha libertad, pero porque él me decía, ti sabes que hai libertad, despois sabes onde tens que recuperar. Pero claro, que detrás tiña a Seoane. E tiña a mano, na esquerda. E tiñas a man. Fuches moi importante. A seguinte tempada xa completa, máis de 2000 minutos con Quique, José Juan de porteiro, que decías que flipaches con José Juan. 13-14 o ano do mítico empate Sí. co Numancia. Creo, ¿no? 4-5 ou 5. No, 6-5-5. Si, eu non xogo, Claro, Lesionei pero desa. tiñaslle tirria ao Madrid?
Espero que sí, pero marcas outro gol o Castilla. De cabeza. E de falta marcas un chicharro tamén. Ese ano, no segundo ano meto de falta. No primeiro ano meto de falta ali en Castilla. Burrada, golazo. Os partidos seguinte meto yo a Almería. Pero que ano seguinte, nunha xogada, e aí isto é para Unai, porque foi culpa do pai de Juan. A ver, nós tiñamos era que noso de portería. A orden que había para José Juan, pero no primeiro ano para Joel, era sacarmas a min. É unha burrada, tío. Tendo a tanquetes así a René, pero co pequeno ninguén o espera. Co Pico, pequeno ninguén o espera. Pero eu xa viña do que me pasaba con Aranzubía. Nos botábamos a Juan Rodríguez e a Ricky para un lado e me pegaban a min ao outro. Pero sabían que tan pronto viña o balón no aire porque eu pedía o balón altísimo, o máis alto posible. Non o quería plano, eu quería alto. E aí, a ver quen salta máis. Entonces, no momento en que viña o balón alto, tanto Juan Rodríguez como Ricky tiñan que correr. Buah. Entonces, claro, no Lugo pasaba o mesmo. O balón viña para mí de cabeza. Entonces, colle un día Juan e di, si hacemos unha cosa con los corners, porque nos estamos metiendo un gol de corner. E si facemos a 13-14, en vez de sacalo Iván, ti borde do área. E dende aí decides onde vexes que vai o balón que vai alto, e ti vas a por él. Parece moi surrealista. Vale, e pita. Claro, pita conmigo sempre tengo unha relación de meterse en plan conmigo. Sí, que va a meter ahora pero de cabeza. Flash. Dicho e hecho. Primeiro córner que sacamos, saca Álvaro Peña e eu no segundo pau, entrando dende. Claro, eu estaba no borde do área. E no borde do área non che marca ni Dios. E eu marquei moitas veces no borde do área, pero eso sei. Non marca ni Dios. Buah. Entón, eu facía o despistado, tal, non sei que, e entro solo. Ninguén comigo. E claro, meto. Mima, ves a Juan Peón e a Kike abrazarse ali. Lo sabía. Buah, que boa. Claro, o siguiente partido xa non colou. Xa non colou, porque era contra o Eibar e tiñan ali un mazaroco de central que Alventosa e tan pronto entrei solo e iba a rematar, me reventou, me pegou un zapatón. É que ese tipo fai dous Iván Pérez. Sí, pero que me dou. Sí, non vou ao hospital aquí porque Mima. Joder, e quedades o primeiro ano, acabades 11 de 11º e segundo, 12º. De feito, estes anos eran os do arranque meteórico que o Lugo estaba en playoff. Sí, e o primeiro ano, o último partido é contra a Ponferradina e a Ponferradina xogándose a fase de ascenso. Vaya insulto che caeron. E decían, era o derbi do Sancares, está todo pactado. Era o Las Palmas o que se xogaba a meterse. Era o día da grada supletoria. Día da grada supletoria. Ese día Quique Setién puxo os que menos iban ou que non iban a seguir, que estaba Mauro Quiroga, que estuvera lesionado todo o ano, e algún dos que tal. Ese día eu me entero porque me chega Quique Setién e me dice, tú vas a seguir para el año. Nin o dubidaches. E eu ese día dixen, mima, porque eu visto ese partido dixen, nada, outro año a buscarse la vida. Claro. Non tiñas entonces ese día dime, no, tú vas a seguir para el año. Emocionaste? Sí, claro, porque sobre todo porque pensas no que pasaches. Por eso. E que estás a gusto, que eres feliz. Outra vez. Que o pasas ben. Xogo ese partido contra a Ponferradina e doulle o primeiro pase de gol para Mauro Quiroga na primeira parte 0-3. Era como Buah. E ele xogando os ascensos. E na contra o Ponferradina, sí, aquí na casa. Insultos a morrer. Buah, a mí poñíame a parir. Pero que despois da igual, fun con máis equipos ali e todo o mundo decía o mesmo, sempre dixeron o mesmo, borracho, pesetero, tal, e sabes, chega un momento que xa che dá igual. Pois aí están. E o segundo ano, eu creo que o segundo ano ainda é máis é máis fastidiado de contar. Porque ese ano tiñamos o equipazo, facemos un bo ano e na última xogada nos xogamos o descenso contra o Mirandés. O que perde descende. É verdad. E nós dependíamos de outros resultados. E nós habíamos falado con eles, non chegamos a un pacto de... Chegamos primeiro a un pacto de non agresión ata o minuto 70. Era un club humilde como nós e que nos daba pena tamén, tanto un como outro, descender. Non chegamos a un pacto nin económico e todo o mundo, non hubo pacto económico ni nada. Había un pacto de caballerosidade como había nas últimas jornadas en todos os partidos de Liga. Se o empate a ti e a min nos vale,
Para que vamos a ir a Non por hai máis? agresión. Home, claro. Non hai. Entón nos tiñamos un código no banquillo. Peto verde, todo va bien. Peto naranja, Cuidado. desciende Mirandés. Ostras. Peto rojo, Descende, pum. descendemos, nos vamos de cabeza. Hostia. Entonces, minuto 70, y eu estamos tranquilos, está, aparte do partido, me se queda denigrante. Peto rojo, tío. Ves peto rojo y me empieza a pitar. Pérez. Mira para el banquillo, mira. Bo. Sacamos córner, gol de Pita. Peto verde. Peto verde, empezamos a pasar ahí, claro, o Mirandés descende. Pero o Murcia bótano da liga. Descenso administrativo. É verdad. E salvas o Mirandés. E nós nese momento dixemos que parvo fixemos ese día, Claro. que estivemos asustados aí, cando Home, o do sí. Murcia se sabía, e Fua. non lo habían dito. Xa ves, tío. E despois chega a noticia de Quique de nos sigues. Claro. Pero no momento que me dixo non sigues, o único que lle pude dicir es estoy moi agradecido. Tamén lle dixen, sé que me va a matar isto, e que non vou encontrar equipo. E el, no, que é imposible que xogaches 32 partidos. E Por que dixen, non sigues? Porque fixan ca reestruturación. Mouriz ten unha norma que a mí me parece genial, e hai xente que se firma 2 anos el mantén o contrato de 2 anos. E estaba Ernesto, o interior zurdo, que non xogou nada. Iba a che preguntar que Ernesto Ernesto Gómez. A mellor liabas, tamén. Que había xogado no Eres pilla. había xogado no Fuenlabrada, bueno, había xogado en varios equipos. Sí, No Alcorcón, sí, sí. perdón, Sí, sí, Alcorcón. sí, sí, sí. Viña de facelo ben. Viña a ademais, facelo Ernesto. ben, tal. E non xogara porque rompera, bueno, fastidiara a rodilla e non xogaba nada. Pero Muri, se firmaba alguén por 2 anos, non respetaba o contrato, non che botaba. Se te querías marchar, marchar, pero el non. Entonces queren facer unha reestruturación e buscar algo máis, firman a Jonathan Valle, Vale, firman vale. a Sí. tal, non saliu ben. Non saliu ben. E eu despois indo algún día por ali, cando eu xa había xogado, xa estaba no Compostela, que medio me recoñeceu en plan, Bótache de menos. podía saber quedar. E ti que, entón, pasa a Compostela. Tempada 2014-2015. O equipo da tua cidade. Iñaki Alonso de Míster, quedades sextos, pero para ti é un ano un pouco extraño, non? Como Malo. foi o tema? Un ano malo. Un ano tamén como época de montañeros. Só 12 partidos xogas. É que ves outra vez. De xogar, no primeiro ano, se foron 15, 16 ou 17, xogo bastante no Lugo. Xogas- Xogando a segunda volta. Xogas en segunda como un futbolista de nivel. No segundo ano xogo os 32 partidos, pero os outros non xogo porque me lesiono. Claro. É dicir, por Claro. lesión. Se non xogaba todo casi seguro. Da igual que sea de inicio ou de suplente, pero xogaba. E non te quere ninguén. Pero que non te quere, non te chaman ningún equipo de aquí de Galicia. E digo, falo con increíble. Compostela para adestrar. E estuve adestrando con eles e incluso buscaba a expectativa de marcharme fora. E estábamos en agosto e dime de firmar e digo, mira, me interesa esperar casi ata final de ventana para ver se encontro alguna posibilidad. Entonces eles firman a un día inteiro a Rubén Navarro e eu me quedo sin posibilidade en Compostela. Sigo adestrando con Sí. eles. Digo, bueno, pues nada. Aí salenme varias cousas. Dunha me arrepinto totalmente, pero me arrepinto, pero completamente. Eu firmo un papel con Leixoes portugués de segunda división, Sí. dicindo de que sí, de que acepto as condicións e de que pero tiña que entrar un novo administrador para que eu pudese firmar. Nese momento eu recibo unha chamada para ir xogar con Iván Carril a Nova Zelanda. Buah. Falo con Iván Carril, Era boa esa. Auckland City. falo con Iván Carril, era un entrenador español, digo yo, me interesa tal, pero Iván, fixen esto, tal, e me dice, bueno, a ver si arreglas tal, e nos vamos xuntos. A min chaman o día siguiente, digo, dime, bueno, si te queres marchar, hai que marchar este fin de semana, os vuelos tal día, tal, non sei que, a tal hora, e eu, bueno, pues dame un día máis, porque fixen este papel, e quero ver como vai outro, porque si eu si dou unha palabra, Claro. vou ata o Cumpla. final. Non me gustou ser, Sí. se dou unha palabra, cumplo ata o final. E dixen, bueno, pois vale, pois esa noite eu non recibo noticia do Lixoes para nada. Ao día seguinte pola mañá chamo, mira que sí que vou para Auckland. Ya firmaron outro. Bah. E firmou un dianteiro, Óscar, que chegou ali e se lesionou. E eu, pois, nin un, nin outro.
Pero acaba xogando 12 partidos en Santiago e despois sí que é a aventura grega. Pero contanos como foi eso de xogar 12 partidos aquí na túa casa, un pouco... Foi raro, porque eu, mentre estaba na pretemporada con eles, que xogaba con eles, xogaba na banda esquerda, xogaba en media punta, xogo contra Vitoria Guimaraes aquí na casa, que meto gol, xogo na banda esquerda, fago un bo partido, xogo contra Madrid Castilla, contra Madrid C creo que fora, de medio centro, que estaba Rai, o do Celta, de medio centro, e fago un bo partido, entonces, ves que tal. Chega inverno, dime Iñaki Alonso que non podo seguir adestrando con eles. Se non firmo que non podo seguir adestrando con eles. Digo, vale, pois non, pois vale, pois eu vou buscar a vida. A semana xente chamame, mira que vente para aquí, tal, non sei que, e ao final convencen, vale, pois veña, vou. E xogo contra o Racing de Ferrol de lateral esquerdo. Buah. Contra Marcos Álvarez. É dicir, non me pode tocar. Me cago en... Peor cruce. Valilla, Unha valilla. Peor diante, en plan. Claro. Dime, vale, me pones a Pablo Rey. Bueno, pues Pablo Rey ainda me podo defender, porque se Pablo Rey vai buscar máis centro, vai buscar máis tal, non me vai buscar ir en largo. Marcos Álvarez, en San Lázaro. Volaba. Volando. Es que, onde vou eu? Sabes? Sí. No, es que así jugamos contigo para sorprender, para que entres desde allí. Sorprender. No, sorprender, van a sorprender, es que nos meteron 3. No, Sabes, claro. onde vou eu? Sorprendido estaba Marcos Álvarez. Pero é que nós no noso equipo estaba Álvaro Lemos, non xogaba. Xa. Buah. Non xogaba nada. Kim Araujo, Boísimo. non xogaba nada. Xogaba Sergio Teles, xogaba Marco Rodríguez no medio campo, que é espectacular. Sí. Jimmy, xogaba algunha vez. Máximo goleador, Jimmy. Vale. Eu decía, temos un equipo para dar moito máis, pero non estamos cas pezas adecuadas. E o entrenador era como que, se nos estábamos falando, ainda que fora de calcar cousa, como que nos miraba en plan... Estaba Castiñeres de central, Casti. Sí. Non xogaba tampouco moito, xogaba Portela. Que Portela andaba moi ben, xogaba Alcañiz. Como marchas para Grecia? Por qué? Quedo sin equipo. Ajá. Din que, bueno, que van facer reestructuración, tal, non sei que despois descendo ano siguiente o Compostela. Sí. Van facer reestructuración para buscar algo máis. E digo, bueno, pues chega o momento de ir CAFE, da sección de futbolistas. Sí. Chego ali, de adestrador Víctor, entrenador do Valladolid, de primeiras. Sí. Chega Víctor, empeza a verme e o primeiro que me días, no, yo a donde vaya te llevo. E eu, bueno, xa estamos outro que Sí. me decir que tal. Pero xogábamos, ese era o primeiro ano que se facía a de seleccións española, de ir a de que tiña viña xa grega, vivas fora, non era como antes que era nun sitio e se xogaba, non. Había máis seleccións, entonces veo a selección grega a xogar contra nós en Avilés. Gañamos. Fomos a xogar contra a Austriaca. Gañamos. Eu nese partido meto gol. Marcha Víctor para o Cartagena. Non chamou, Non, Claro. non chamou. Non, Polo que sei. non hubo chamada. E xogamos despois a fase final foi en Holanda. Ámsterdam. En Ámsterdam. Xogamos ali, a fase final. E República Checa e non me acordo o primeiro partido contra quen fora. Non me acordo, que contra Polonia ou Bulgaria ou non me acordo contra quen fora. E nada, nós arrasamos co primeiro partido e o segundo partido tenémola contra a República Checa. Creo que estaba Jarosik o do Zaragoza, Sí. que quedou de mellor xogador do torneo. Home. E dali había un compañeiro que había firmado en Grecia. Sí, en Grecia. Sí. Entonces falando con él tal, bueno, pues a ver que tal. Pero cando me volvo para a casa, ao mes seguinte había outra selección AFE. En teoría eu non podía ir a esa selección AFE, porque xa fun a unha e a segunda é para ir a outro. Se era que se xoga por aquí por España. Pero está mixta de entrenador. Ostras. Qué casualidad. Hai un chico que marcha para Grecia e fai falta traer a un de cerca, e estaban en Asturias, e me chaman. ¿Cuánto tardas en llegar? 3 horas. En 5 jugamos. Vale. Me fui xogar e ali falando con outro que estaba en Grecia, con Perico, puxome en contacto con Dali de Grecia. Miramos se o equipo pagaba, porque Grecia é un pouco así, e era Presidentes con e pistola. eu prometo, porque estaba delegado Tito, un blanco que despois tuvo no Levante e tal.
E foi era o único equipo de Grecia desa categoría de segunda división que tiña todo pagado sempre. Panegyalios. Panegyalios Fútbol Club. É un sitio máis pequeno que Cangas, casi. Ata inverno estás ali. Ninguén falaba inglés. E que? Houve que aprender gliquis de la forma máis rápida posible. Nos era de chiste, porque eu chego ali, un club espectacular, unha presentación con trompeta e todo, os mesos hispanos, Iván Pérez, tal, e eu flipando, dicindo, mi macho, vale, que unha presentación do club, pero a cada un, vestimenta Nike, pretemporada na montaña, en Calábrita, e decía, pero esto es de locos. O campo lamentable, pero bueno. Algo tiña que ter malo. Tiña que ter malo. E ti xa pasando os 30, 32. Sí, eu ali estaba encantado. Nós vivíamos, certos xogadores vivíamos nun chalé adosado, cada un tiña o seu propio chalé adosado con playa privada. Ali vivíamos que parecía un chiste, porque vivíamos. A ver, nacionalidades. Un keniata, un brasileño, que foi a primeira vez que me presentaron o brasileño, fun falar contra ele e dicirlle, non es brasileño, porque falaba uruguayo. Que? Porque pasara tantos anos en Uruguai que falaba mellor o uruguayo que o brasileño, casi. É un griego que era dun pueblo do lado, pero quería o chalé. Pero como viña de Chipre e tal, meteron ali tal. E sobre todo eu creo que era para levarnos al nos de paseo e Vale. entonces, el facía de traductor noso. Era os primeiros, claro, que pasa? Que eu cheguei, nada máis ver como era o percal, que ninguén falaba inglés, salvo o chipriota, bueno, o griego ese que estivera en Chipre e o keniata, por suposto. Dixen, eu aquí ou intento aprender griego ou se non a ver cubo pola calle. Sí, para pedir un café. Para pedir un café, que é o que toman ali. Entonces empecé, o primeiro que llego ao segundo adestrador e dixenlle, empézame a enseñarme primeiro as palabras básicas en griego de fútbol. E estuve como 2 días, 3 días con él, acabando o entrenamiento, e me decía os movimentos que había e en griego. A ver, dime un par. Por exemplo, o primeiro que me empezou a enseñar era diferenciar entre esquerda e dereita, aresterá e dexia. Aresterá a esquerda, dexia a dereita. Se eu tiña que mandar o equipo que fora arriba, no, empezaba a brostá, pame, a brostá, vamos arriba. Se decía piso, era tirar para atrás, sabes? Piso é fácil. Entonces, claro, eu empecé a coller eses galóns de coller e mandar a xente flipaba, en plan, este acaba de llegar. Ostras. E xa está manejando algo de griego. Eu dicía que se non sobrevivo. Pero volves pronto a España, vas ao Talavera. Porque ali nos quedamos que firman a un eles firman un contrato, un convenio con uns egipcios que poñen 300.000 euros para empezar a pretemporada. Esos egipcios chega o quinto partido e din que non siguen poñendo máis cartos e a nos faltaban os 200.000 euros para acabar a temporada. O presidente tan pronto ten esa noticia, chega ao vestuario e di: yo no quiero tener un jugador aquí, o presidente griego, no quiero tener un jugador aquí sin cobrar, tenéis ahora mismo todos la baja, si queréis, estáis al día, o que se quiera marchar, que se marche. Tiveches que marchar. E eu esperei un par de meses, porque aquí ainda non estaba a ventana, e taleo Talavera, e fume pa ali, e... tamén fala moi ben do Presi, de decir... Iba todos os días a Atenas, son 3 horas donde vivíamos nós. Dende Illo a Atenas son 3 horas. Todos os días a negociar con xente. Problema, el conseguía os 200.000 euros. Pero os griegos, os egipcios, dicían, no, 200.000 para terminar, pero nos tenéis que devolver los 300.000. Entón xa era medio millón. Grecia naquela época con algo de crisis. Claro, viña o que foi despois esa supercrisis. Despois o Corralito, sí. Volves a España, ves o Talavera, vimos que xogas 14 partidos, 11 titular, xogas mitad de tempada, non? Entendo. Sí. E o equipo acaba descendendo. Despois xa é o regreso a Galicia, por fin, e chega a opción Somozas. Somozas, con 31 anos, chegas a segunda B, equipo adestrado por Stili. E temos apuntado que convirteste un pouco nese xogador número 12, que xogas moito titular tamén, pero que sempre eres así como o primeiro cambio, non? E así, non? Sí. Era... Foi raro. Xa, eu nese ano, cando veño do Talavera, no Talavera ofrece má renovación, e digo que eu non sigo ali polo adestrador, pola forma de tratar os chavales.
porque o trato que tiña coa xente xoven era denigrante. Ajá. Mais a min poñíame de suplente o do Talavera, que me daba igual, e nuns adestramientos dixo, ¿qué creéis? ¿Que pongo el equipo así porque tal? Yo pongo a los suplentes porque sé que nos van a dar el cambio. E nos decíamos, vamos a ver, estamos xogando o descenso. O sea, Estamos xogando o descenso. Un entrenador que era tan raro que chegamos a xogar contra o Mensajero e na primeira, nada máis empezar o partido, e vamos a salir con esta alineación, pero aos 5 minutos nos colocamos en la posición que tenemos que xogar para equivocarlos. Íbamos perdendo xa un 0. Sona sketch de la que se avecina. Íbamos perdendo un 0 xa. Era lamentable, era cousas. Aparte despois decía, no, claro, como non íbamos perder se levábamos un coche fúnebre diante? No, a ver, vamos a ver. ¿Qué? En serio. Joder, era supersticioso. Era moi raro, moi raro. Vale. Moi raro. Ay, Dios. No Talavera, como Stili, pasó, ¿no? con Máis ou Stili, era unha persona, eu cando falo con el, dime que es que hablaron mal de mí, a mítica que tiña aquí en Galicia. Eu tiña oferta de Bergantiños, de terceira de Miguel Filgueira. Sí. Pero dixen, mira, Miguel, quero que estiraron o meu último ano, ali págame Seguridade Social, que é o que me interesa para o futuro, Cotizar, para claro. cotizar. Voume ir para ali. Vale. Era o mesmo sueldo, voume ir para ali por isto. E Miguel, claro, Miguel chapó, claro, perfecto. Stili un pouco, me dixen, mira, vou gratis se queres e vesme na pretemporada. E despois decides. Pero non, xa me firmou. Dixo, no, se me lo dices así te firmo tal. Raro, situación rara. Eu creo que podían merecer máis minutos porque tiña a capacidade, pero tamén vía que nós xogábamos dependendo de Arcaids, que xogaba de lateral dereito, de dianteiro centro, e non era como a ver, para. Foi máximo goleador, xa. Depende onde xoga Arcaiz, xogamos o que xogaba el. Tiñamos a Pablo Antas. Sí, correcto. Pablo Antas empeza xogando en media punta. Pablo Antas a mí pombo de medio centro, porque é un espectáculo. Eso foi a posteriori de Pablo, Sí. ¿no? De Pero xa o vías, Sí. pombo de medio centro, é un espectáculo. De medio centro xogaba Baleato. Sí. E Baleato, pombo de central, que é un espectáculo. Sí. Entonces era como, había cosas. Tiñamos a Amaro. Amaro era un xogadorazo, que ahora está no Rayo Majadahonda. E casi non xogaba moitas veces, Fran Núñez non xogaba, entonces estaba Adrián, o irmán de Óscar. Sí, acabades descendendo. De Sí. últimos, además. Sí. De últimos. Unha segunda vez complicada, pues, bueno. Tiñamos xóvenes moi bons, porque estaban Queco Vilariño, Dani Pedrosa, Hugo Pintos, estaba Hugo Pancho Cotos. Pancho Cotos, o irmão de Cés Cotos, sí. Sabes, tiñamos... Sí. Tiñamos... Era un grupazo. Un moi bo equipo, pero... Non se deu. Non se deu. E pasa xa a terceira división. Que non estaba na terceira dentro dos teus anos no Fabril, aquel ascenso no Fabril, e baixas a Balondros. Chama a atención que marcharas para Cangas, non? Porque vas a vivir a Cangas. Sí, Sí. nese momento chega un cambio de aires na nosa situación Familiar. máis familiar no sentido de que collo a miña muller e digo, mira, ahora vamos facer un cambio na nosa vida e vamos ir onde vayas ti, porque ela estaba crecendo moito nos empleos que estaba. Entonces dixemos, se vas para a zona sur, vou contigo. Voume pa ali e eu xa me buscarei a vida. Pois ese ano non traballarei, teño un ano de paro das cotizacións que teño do fútbol. Vou dedicar a formarme como adestrador, a pois levar nenos e xa me buscarei equipo ali. En claro, eu ali non coñecía a ninguén, salvo a Rafa Saez. E que fago? Chamo a Rafa Saez. E digo, Rafa, mira. Colócame aí. Rafa, mira, teño este problema. Anda aí un hueco. Vou para a zona sur. Non coñezo ningún adestrador, non coñezo ninguén dali. Poderíasme facerme o favor de poñerme en contacto, non che estou pedindo xogar no Coruxo. Poñerme en contacto con alguén e dime, mira, creo que teño o club ideal para ti. Porque vai un entrenador, porque eles teñen unha escola de fútbol en Pontevedra. Sí. Creo, Antonio, ¿no? Sí, creo que vai Antonio Fernández para o Alondras, creo que pode ir ben, que vayas para ali, tal. Era un equipazo, Digo, vale, perfecto. Entonces chamanlle a Antonio. Y Antonio dice, pero Iván cobra mucho. Y Rafa, pero hablaste con Iván. Pero es que claro, Iván viene de... Aquí Sí, lo máximo que pagamos son 450, 500 euros, como moito. Encantado da vida, non? Nese momento. Claro, chego a falar con él e dime, no, es que aquí, es que claro, es que tú cuánto vas a querer? E eu, unha ficha, xogar. Non, veña a xogar. Ya, pero es que aquí pagamos moi pouco. Pero que, Antonio, unha ficha. No, Xogar, simplemente. Non che estou pedindo a vida. Sí. Quero xogar, quero pasalo ben, quero... E se me estás dicindo que queres un equipo que sea de tocar balón e de ter balón,
Son perfecto. Había un equipazo, Iván. É que quedades ese primeiro ano de cuarto, se non me equivoco, detrás do Campos de Llago, Bergantiños e Racing Vilalbés. Curiosamente quedades diante do Arousa e tamén do Somozas, pero os nomes que hai Eros que é unha barbaridade. Alex Vila, ou Martín na portería, pero está espectáculo. Está Arán, Varo, Pablo Salgueiro, Jesús Varela, Mauro Aitor Díaz, Champi, Alex Rey, Abel, Jonás, Pardavila, Gabri Palmás. É unha animalada de equipo. Muy equipazo. Sí. É que ese ano, fase de ascenso, perdedes co Langreo, non? Nunha eliminatoria na que case facedes a épica, creo. Nunha eliminatoria que eu considero que foi un dos partidos da miña vida que máis disfrutei nun campo de fútbol. A pesar de perder o primeiro 0-3? O primeiro perdímolo 0-3, que foi de unha maneira, en plan, non injusta, porque ao final perde 0-3, pero dis, ostra, é que nos acaban de meter 0-3 sin facer casi nada. Sí. Pero claro, les teño un equipazo. Estaba Cris Montes, que estaban Sporting, que ¿no? se iba a marchar para Grecia ou para Chipre. Sí. Se iba a marchar, pero cobrando, creo que para Chipre, para Omonia, pero cobrando un pastizal. E eu decía, mima, pero se nos meteron 0-3. Fomos alá, pero en plan, bueno, pues o que sea. Michu era o director deportivo. É Hostia, verdad, sí. Michu era o director deportivo. Claro. Salimos ao campo e na primeira xogada do partido casi nos meten un gol. Sí. No, aquí nos meten 4. Non viron o balón. Pero é que non viron o balón. Pero é que era imposible, é que non nos daban pillado por ningún lado. E iso que empezamos a meter os goles na segunda mitad. Que foi? Que chegou a ir o partido? No, íbamos 0-0 Sí? e despois xa foi 0-3. Fomos á prórroga. Perdimos na prórroga. Que animalada, Perdimos na prórroga porque estábamos reventados. Eu acabei xogando casi de central para sacar os balóns de atrás, para sacar os balóns de atrás, porque tiñamos tanto balón, era tanto balón o que tiñamos. Sí. Que dixo Antonio, ponte aí e distribuye desde aí. E xeu na Porque ti gloria. xa ademais retrasar a túa posición, Sí, máis medio medio centro. centro. Vale. E tras ese ano, un novo intento volvedes a quedar cuartos. O sea, era un Alondras fortísimo. E ademais reforzado, porque chegaban Llavé e Yelko. Yelko tiña que ser increíble, non? Moi bo. Yelko xa viña de estar na Cultural Áreas, que dices, era diferente. Chega a nós, e digo, bueno, xa está, a peza que nos faltaba. Sí, un extremo. Pero que pasa? Que a peza que nos faltaba era tamén no medio centro. Ya ve. É que con Llavé foi moi fácil entenderse. Porque a forma de pensar no campo é igual. Claro. E aparte, en calidad no, lo siguiente. Personaje, non? Ya ve. Algúnha coña así que recordes? Llavé era moi gracioso, tiña moitas. Empezaba mellor a meterse con o entrenador, a falar así, E con Champi? Con Champi, a nós chamamos a Champi, chamamos dinosaurio. Porque Champi algunhas veces facía jamán así, ¿no? En plan, entonces, e ao mellor Champi caía ao chan e chegaba Llavé e para levantalo do chan facía Champi. E era como rollo dinosaurio. Pero claro, ti imagínate no partido durante os 90 minutos era rirnos. Moi odiado, ya ve, polos rivais, pola afición. Moi odiado porque Llavé ten unha pinta de, non sei, é como que cando xogas contra el parece que é chulo, pero pasalle tamén a Alex Rey. Pasa ya moi peña. E son increíbles, é dicir, son unhas grandísimas personas, son que pasa que Llavé é coñerísimo, é brutal, pero é que brutal, é que non paras de rirte. Sabes? Era con Otero, é que con Otero xa era había un gran vestiario, non? Genial. Sí. Aparte tiñamos a Aitor Díaz, que Aitor Díaz chegaba os viernes e co pai facían unha paella ali enorme, un arroz de días, pero que anazos pasaches en Cangas, sí. Joder. Sí, moi ben. Ese ano outra vez. Sí, ese ano outra vez o playoff, pasades contra o Mensajero, caedes ao final ante o Portugalete con un 1-1 no País Vasco, volvestes quedar moi pretiño. Sí, aparte o Portugalete tiña un moi bo equipo e era o serio candidato para ascender. Nós xa contra o Mensajero, que o Mensajero chegou ca vitola de favorito porque arrasaba, ali aquelo é La Palma. Sí, aquelo é brutal. Cago en 10, Aquelo é un hervidero, pero que pasa? Que nos tiñamos tan bo equipo e nos coñecíamos tanto. Eu ali cando chego a Mensajero lesionome nada máis empezar o partido, pero que daba igual. É que estaba Aitor Díaz, é que estaba Pablo García, que parecía que tiña 34 anos, de toda a experiencia que tiña 24, 25. Joder.
tiñas un equipazo que daba igual quen xogara. Xa. Daba igual, claro, tiñas a Jesús, que Jesús nun momento che definía o partido, sendo lateral. Era Jesucito Navas, Jesús era o lateral que máis impresionou, pero con diferencia. E mira que tive laterales que David de Coz, Víctor Díaz, pero que Jesús era algo. Jesús era non sei quen non dixo por aquí, lateral medio centro. Por Giraldes, non sei se foi Iván Carril que dixo era lateral media punta. Sí. Non me acordo quen fora. Pois Jesús era un lateral media punta. Claro. Sí. Moi bo. E ese ano ti eres importantísimo, tes xa 32 anos, pero xogas máis de 3.000 minutos, non sei, ti aí vieste aínda para varios anos, que así foi, non? Foron un par de niños máis, pero non sei se pensabas no retiro. No. Nada. No, aparte eu traballaba ali nunha clínica que estaba xusto ao lado do campo de fútbol. Entón salía da clínica e iba para entrenar. Sitiazo Cangas, gustouche. Espectacular. Espectacular para vivir e ca xente. Entón eu estaba a gusto. Estaba genial. Pero hai unha situación que cambia todo. Marcha Otero, chega Tizón e a min chega a directiva e dime que el míster me quere de segundo entrenador, que non me quere para xogar. Pero falo con Tizón e dime, no, te puedo hacer de entrenador, jugador, tal, non sei que. E dentro do club era, no. O Ryan Giggs de Londres. E era, vamos a ver, eu dicía, es que yo non me veo para jugar, porque estaba físicamente ben. Me veo para jugar, véxome con ganas, estou a gusto neste campo. E non che estou pedindo xogar a titular, estou pedindo de adestrar, me xogar, utilízame como queiras. A mí o que me interesaba nesa época era que os chavales saliran, que todo o que vivimos, Javé, Jesús Varela, todos estos, que o viviran eles. Claro. Porque é bonito se o podes vivir máis ou menos. E había cambiado todo. Pero me quedo de segundo adestrador. Sí, porque a tempada do COVID, tempada, bueno, metade de tábua, quedades 16º, engañoso porque estades a 3 do noveno, bueno, e a última en Cangas, esa que facedes playoff tamén, e fastidiavos o Estradense, que non era favorito, pero gañavos en Cangas 0-1 cun gol de Mulero no 89. E aí é cando remata o teu período en Cangas. Remata o meu período en Cangas, que estou de segundo adestrador con eles, con Tizón, que botan a Tizón en diciembre, e ven José Antonio, e despois estuvo na Sarriana. Correcto, sí. Mi héroe. Sí? Veo. Un grande. E me chegou a entender, el quixo que en diciembre eu firmara como xogador. Non había tutía, non era imposible. Entonces eu, nada, chega a final de tempada, dime que José Antonio quere seguir contando comigo de segundo e digolle que non, que eu quero xogar, que eu ainda estou para xogar. E casualidade, chámame Tizón do Atios e dime, ahora sí que vas a jugar. Sí, pero e que pasou? Por que xogas só 140 minutos no Atios? Tempada 22-23 con 37 anos. Que pasou aí? Xogo 4 partidos, tiña a rodilla tocada, pero recupero porque xa estaba entrenando fuerte. Ao principio estaba entrenando con rodillera. Eso recordo que foi unha fichaxe sonada, Iván. Sí, Iván Pérez ao Atios. Empezo xogando con rodillera e empezo xogando que dende máis estático que nunca, porque non me podía mover moito. Pero claro, tiña xente arriba que metía moitos goles. Estaba aquí con Mintegui, Manu Vilán. Sí. Entón tiña boa xente. E tiñamos dous chavales, Rubén Carrera e Aitor Rodríguez. Que espectáculo, chavaliños novos, sí, con moi bo futuro. Claro, encontrame a gusto. Entón eu os partidos, cando chegamos antes do partido, e me decía Tizón, como te ves para a segunda? Porque ainda non me vivía ben, ca rodilla. Como te ves para a segunda? Entonces empezo a xogar os partidos na segunda parte, en algún remontamos, entonces encontrábame ben. Pero a situación familiar cambia. Eu xa tiña unha nena con casi 2 anos. Medo a fastidiar a rodilla. Non vía, a rodilla estaba xa ben, non vía casi nada a miña nena. Chegaba un momento que chegaba a casa e a nena, papá no. E entonces decidimos que era o momento de cambiar de aires e virnos para a Coruña de volta. Unha, por qué? Porque tes familia ao lado. En caso de que pase algo, se non tiñan que vir dende Coruña, meus sogros, somos pais dende Santiago para estar ca nena, pagar a P9, mentras nos pagar a P9 que sale que ahora mesmo está facelos volver ao día, sí, para que pagaran menos, claro. Entre a gasolina ya a P9 xa é un festival redondo. Festival redondo si volvías ao día siguiente, si volvías no mesmo, bueno, a volta era gratuita, sí. Entonces, bueno, pero, claro, tiñan que virse para aquí. Meus sogros alquilaron un piso en Cangas para por si acaso, estas situacións, claro, cando estaba a miña muller embarazada tal, xa tiña un piso alquilado
Entón decidimos volver para Coruña, traballar alá, facer un cambio drástico na miña vida, pasar de ser adaptador, entrenador personal e dedicarme ao deporte a estar sentado. Ao que faz actualmente, que é, para que saberos que faz, que é curioso. Sí, porque eu aí É curioso. perdíme esa parte. É curioso, e agora o que me dedico, traballo nunha empresa privada de servicio VTC de condutor, pero non é Uber, nin Cabify, nin nada, traballamos solo para grandes empresas en Coruña, e estou de chofer, conducindo leva Marta Ortega, un no nuevo coche, no, eso xa son palabras maiores. Traballamos para levando generalmente xente de Inditex, Estrella Galicia, Resoná, que tamén é algo importante en Coruña. Sí. E despois algún servicio así diferente, pero todo o cambio é pasar de facer ejercicio a estar sentado e os kilos notaronse. E partidillos ou así, non? Sí. O picorciño. Sí, estive xogando os primeiros anos co Pastoriza de veteranos. E este ano lioume César, o central do Deportivo, para ir para o Cambre, Sporting Cambre. Non poido ir moito, pero bueno, vou cando poido. E agora fai nada, un personaje que tiveches a semana pasada por aquí, Dani Cancela. Dani Cancela. Pois Pois uns compañeros del liáronme para xogar con eles tamén a Marcos a Iglesias, fútbol 7, sí, compañía, sí. todos estos. O fútbol indoor. Todos os grandes. Entonces, pois nada, pois empezarei tamén a xogar con eles unha porque pasa eso. me gusta. Claro. Paso ben. E porque ao final eu creo que todo futbolista o que lle gusta é adestrar E competir. cando chega e xa a competición xa na... Eso, no, a nivel competitivo non tes ese... Ahora xa non. Disfrute. Adestrar tampouco. Adestrar, no. Quedei moi desencantado de ver como é todo o tratamento de direcciones deportivas e demais, sí. cos... Descartados. E Cabase, entrenei un ano nos infantiles do Coruxo. Eu tiña manga ancha. Tiña un equipo para estar entre os 4 primeiros casi do descendo. Pero porque xogaban todos. Pero porque a miña filosofía era formar xogadores. Como debe ser. Eu chegaba a mitad chegaba o descanso e os 6 cambios xa os facía. É máis, nós non lle falábamos aos nenos durante o partido. Nós deixábamos que xogaban e cando tiñan un problema ou habían perdido algún balón, decíamos que viñeran a xunta nosa. O meu segundo era Pablo García, o lateral esquerdo do Alondras, que viñeran a xunta nosa, decíamos ao árbitro mellor, mire, estamos con 10. E o único que lle preguntamos era que pasou. E que él nos dixera, la perdí, por qué? E a partir de aí daba así pautas. Sí, señor. Aí pois para a siguiente, acórdate, se estás de espaldas, non te podes girar se non biches antes, de cara. Claro, os nenos xogaban, pero xogaban que flipas. Ahora, o meu porteiro xogaba fora da portería. Claro, fútbol de Quique Setién, Sí, xogaba fora da portería. Sí. Os laterales aparecían por dentro. E os interiores recibindo un balón lateral. Nós tiñamos 2 dianteiros, un que se o dice, non sabes se o podes tratar como racista, tiñamos un negrito dun 75. É un pequeno, non? Espectacular en velocidade, técnicamente, nada. Pero en cambio tiña un de un 65, unha zurda. Iván Pérez pequeno, o Rillén. Olvídate, salvando a distancias, porque al final estamos hablando de distancias, pero era un Messi. Cogió o balón e siempre se iba a ir. Zigic Munitis. Pero desaparecía dos partidos. E tiños, e ao mellor non xogaban. E os rivales decían, pero por que nos pos? Xogan todos. Porque xa xogarán. Sí, señor. Entonces quedei moi desencantado ver que todos os máis solo pensaban en engañar e eu pensaba en formar, porque a xente a remesa que pode ser mala, pode ser boa. É diferente. Sí, señor. Pois despois desta parte do podcast imos pasar a outra que é así máis distendida, máis made in Eros López. Sí. Imos pasar, non, Eros? Imos pasar ao Furancho Furiño. Pois xa estamos co Furancho Furiño, a sección máis persoal do Non Vale Furar, con un xoguiño como sempre, así que vamos ver. Pero primeiro, o mítico, histórico e celebérrimo Test Furiño. O Test Furiño. O Test Furiño, e comezamos como sempre por un hobby de Iván Pérez. Ver series, encántame ver series. Cal estás aficionado agora? Pois mira, ahora acabamos de ver unha nova que había que era de Sherlock Holmes.
unha nova que hai, que nos gustou, nos pareceu espectacular. E somos desos de que cando temos ese rato que os nenos nos deixan, Sí, claro. É difícil, non? poñémonos no Cada vez sofá, máis. sí, cada vez máis. Sobre todo cando traballas de tarde xa non ver series. Xa. Ese momento de un boviño, un pouquiño de queixo, Xa tal. nin viño, solo o momento cando eres pai de poder sentarte no sofá, Sí, sí. poñer a televisión, ou estar ao lado da tua muller, tranquilos, sen ruido, e ver a serie e dis, tío, va, Valóralo máis. valóralo moito máis. Claro. Ves a serie con outros ollos. Claro. Que bo. Cal é o mellor momento que viviches nun campo? O mellor momento que vi nun campo é que son moitos co Lugo, eu creo que foi onde máis disfrutei. Para mí eu creo que o primeiro partido que xogo con Lugo, Claro. e que lle ganamos ao Castilla. Buah, volver a Que hai sentir. creo que hai unha foto miña levantando os dous brazos, que é no gol que mete Fran Sol. Eu creo que E que entras Fran Sol. Entras Dios e mío, marcades o que 3-2. Sí. É que eso Entra, tamén é doulle o curioso. pase a Manu e Manu centra e mete Fran Sol. E eu creo que é un momento de decir, por fin. É o peor? El 31 de agosto do ano que me vota. Porque ves que 2011, sí, si non que me fan equivoco. contigo o que queren. Un ídolo da tua infancia que non sexa Talan do Sebaio. Quen és? Mira, vai vos sorprender, o meu ídolo da infancia era Hugo Sánchez. Así rematabas de cabeza ti. Era Hugo Sánchez, encantábame. Despois xa foron Michael Laudrup e Iván de la Peña, pero para mí Hugo Sánchez foi... A Iván de la Peña tes un aire tamén, Iván. Sí, O pequeño nome. Buda. E o dicían. nome, Sí, Iván. Sí. Buah, é curioso. E a calva tamén. Estilo ¿no? de Tamén. show. E o estilo de show, o mellor, non? Pasadores. Sí. Sí, ele era medio centro puro. Sí. Xa non era tan de No regatear. español máis- era un espectáculo. Sí. Un espectáculo. Sí, era outro xogador. Hai un gol que mete Vas. Raúl con a selección española, que dá un pase co interior, cunha rosca pero brutal, que é para enseñar os neos e dicir, mira, ves, eso é un pase. Sí, sí. Cal é o teu guilty pleasure? Traducción. Esa traducción fai má traducción, non, porque Un placer prohibido, algo que a porque, xente pode sí, pensar no, que... pilleina, pero que depende como sea a traducción, porque Algo que che guste moito e a xente o mellor pense que non che gusta nada ou que non che pega en absoluto. Sigo dicindo que está mal o teu concepto de guilty pleasure. sí, Porque é como... Ou un ese é placer un pecado prohibido de prohibido. Pecado prohibido. comida. que guilty ou- pleasure é un pecado Sí. prohibido. Se me falas dun pecado prohibido, Sí, de comida. Veña. a mí o que me gusta é o viño. Pero en plan, o bo viño... Esa vai ser o titular da Sí, entrevista. no. O que me gusta a mí. No. É o bo viño no sentido de poder disfrutalo ca xente. Sí. Non que sea de coller e como decías antes de tomar un viño, no, de que se estou con algún que pode ser o único que me pode tomar unha copa de viño, disfrutar ese momento que genera o viño. Igual que para outros yo pode generar a cerveza. Claro. Ese momento de viño porque xa pasas a outra edad. Eu estou máis na túa, Do viño, dese Sí, momento máis de... que a cerveza. Eu... Ninguna nin a outra, digo. Ti vas ao cubata. No, son de... Pero de tú. O vaso de tú. Hostia. No, son de refresco, e Ah, sí bueno. que eu disfruto das tapas da comida. A mí na casa tócame viño, sendo de Rivadavia. No, pero ese momento é diferente, con amigos, con tal, de poder Sí. estar tranquilos, unha conversación na que Que guai. contas as cousas que che están sucedendo, ao final. Cal é a túa comida favorita? Teño fame xa, Espaguetis carbonara. A mí encanta. Os que fai miña muller son sin nata. Son con huevo. os vos. Os italianos. Cal é a maior ensinanza que che deron? Disfrutar cada momento. Cal foi a viaxe de equipo máis divertida que tiveches e por que foi tan anecdótica? Esa seina. 100%. Teño dúas, pero que foron brutales. A primeira é co Fabril, vindo de Canarias nun avión, e viñamos xogando ca PSP. E eso, Inda a encendín esta semana. a pero PSP. viñamos xogando a un Que de motos, recuerdas. a un MotoGP, que na última curva era a reventar con todos, sabes? E íbamos xogando 6 personas, das cuales unha tamén pasou por aquí, que era Iván Carril, e montamos tal espectáculo que Iván Carril acabou tirado no medio do pasillo gritando ¡No! Que No nos había. chamaron a atención, claro. MotoGP o de 2006, o mellor Non era. sei, pero fora brutal. E a outra foi co Lugo vindo de Sabadell,
que viñamos 4 gatos porque era o último partido da primeira volta. E pegamos tal frenazo contra unha barrera que o móvil de Pablo Álvarez desapareceu. Este rise. Estuvimos buscando o móvil durante, non o vou exagerar, durante 2 horas polo camiño, mirando por debaixo dos asientos. E onde estaba o móvil? E o móvil estaba entre o asiento e a pared, clavado, que no dábamos sacado. E estuvimos escojonando porque Pablo decía: que cabrones sois, me escondisteis el móvil, nos, que non fixamos nada, tal, non sei que. Estamos 2 horas loitando con él, en plan, que non fixamos nada, que non sabemos onde está buscando para encontrar un móvil. E de casualidad. Contra o Sabadell de Manu Lanzarote. Correcto. Probablemente. Cal foi a maior celebración que che deu o fútbol? Maior festa? A maior festa. Iván non é de festas. Quedou ben claro. Claro, festa, celebración, comida, o que sea. Eu creo que pudo ser o ascenso do Fabril. A pesar da túa lesión. Sí. Por qué? Porque Foi foi importante. Para todos nós foi importante. A que 3 compañeiros levarías a gastos pagos a Punta Cana? A Llavé e a Jesús Varela. E despois outro máis pode ser ou Aitor Díaz ou Pita, un dos dous. Ya ve, ten que dar juego en Punta Ten Cana. toda a pinta, sí. Daría moitísimo juego. Daría moitísimo juego. Estás pensando aí. Pues sí, estou pensando en Llavé en Punta Cana, con súas vestimentas que van a chamar a atención. Dous cocos así. Aparte, ao final tamén é un tipo que é guapetón, que é resultivo e que te escojonas con el, porque te pasas bomba e sería un puntazo. Que foi o máis extraño que viviches nun campo de fútbol? Pois que Óscar Díaz salira do campo de fútbol porque se estaba facendo de vientre. Caca. Foi futbolista Óscar Díaz. Era boísimo. E foi a... No Lugo foi o seu pick, diría eu. Almería. Foi no Lugo. E ese foi, eu creo que foi o momento máis extraño porque nós non entendíamos nada e saltou ele que entrou no campo e dixo: que me estaba cagando. Hostia. Vale. Pues, vale. Nunca me pasou algo así. Cal foi o No adestrador? Deportivo pasara a Manuel Pablo. Sí, no contra Deportivo o Madrid. No Deportivo lle pasara a Manuel Pablo, non sei se foi na Samamés ou por aí. Cal foi o adestrador que máis te marcou? Mira, o que máis me marcou creo que foi José Luis Vara, pero despois me quedo con Quique Setién. Claro. Que obxeto de fútbol gardas con máis valor? Non foi moito de guardar camisetas nin de guardar nada. Quizá o que máis gardo con valor por lo que significou foi o trofeo de mellor xogador de Pichichi que levei no ano co Laracha, porque dicías: ostra, mira, pois igual pasa algo. Hai outro mellor que gardo como cousa especial, que a camiseta de Arbeloa, porque Arbeloa mandou e me dixo: no quiero la tuya, enmárcala, la tuya con la mía. Díxome: la mía dale la vuelta, que non se vea el nombre, que se vexo o escudo do Madrid, e a túa pon co nome, e pos o día do debut en Primeira División. E solo polo detalle ese que tuvo él de acercarse hacia mí, dixen: ostra, mira. Falas con él agora? Álvaro. No, non falo con ningún dos de Primeira. Crees que, bueno, con Juan Domínguez? Sí, pero Juan Domínguez para min era do Fabril. E Juan Domínguez vexou moito. Igual que a Rochela, que é veciño. Sí. Claro. Vive no Burgo, claro. Sí, claro, é verdad. vive no Burgo. Vivemos xuntos ao lado. É verdad. E por último, como queres que te lembre o fútbol galego? Pois mira, eu quero que ou me gustaría que me lembraran como a persona noble no campo. É dicir, eu creo que nunca tuve un conflito con ninguén, nunca tuve problemas, como boa persona, porque ao final lo que máis vai a recordar, e sempre me enseñaron, é que o mellor que podes ter na vida é ser boa persona, que che recorden como eso. Poucas amarelas, 13 amarelas, ningunha expulsión. Non sabía, eu non daba patadas. Pedía perdón, se daba unha patada pedía perdón. 4 amarelas que entáchete no penúltimo ano no Alondras, ese ano do COVID. No, Uyo ciclo. Claro, porque xa se jogaba de medio centro. Había xente moi rápida. Estaba Villares no Fabril. Entonces, pero che poden dicir, todas esas amarelas, excepto unha que foi por chegar tarde, foron por agarrar. Noble, Porque a Villares agarrei e dixenlle: que preferías, que te diera unha patada? E dixenlle: no, Iván, no. Dixenlle que non, sabes que non che iba a dar. Claro.
E xa imos ao xogo que imos ver como coñeces aos teus excompañeiros, pero máis ben a súa traxectoria. Pero tampouco a súa traxectoria, porque imos xogar ao banco unha serie de 5 xogadores cos que xogou e ti tes que adiviñar que xogador é. Podes cortar no xogador que queiras. Podes, si queres no primeiro, podes cortar. E comezamos co primeiro. Xogou con Iván Pérez. A ver, sí, O seu irmán, Alfonso. Xogou con Dani Cabo. xogou. Bueno, Xogou. dalla seguinte. Xogou con Coque. Con Coque Vilariño. Coque Resurrección. Con Coque Resurrección. O único que pode haber xogado con Coque Resurrección tuvo que ser Felipe Luis. Efectivamente. E estarás preguntando que Estábamos xogaría un partido destos de Unha Pero é unha pachanguiña. pachanguiña. É moi amigo do meu xefe. Moi amigo, Felipe. Felipe cada vez que ven aquí eu sei que fai pachanguiñas con Iago Iglesias, Marcos Iglesias e compañía, porque ten sí que ten relación, que ese Felipe é encantador. Tipaz, a verdade. Ten pinta de ser Viví un tipazo. soño aí, É espectacular. Sentí máis da Turán, Iván. Por Sí. un momento, sí. Pero non lle quitabas, a que non? É imposible. Creo que ya quitei unha vez. Ou cheguei antes que ele algunha vez. Por non meteu a Pero é boísimo. Ademais, ahora está... É que é moi boa, Aí é te moi vi, boa, aí é moi te vi. boa, é moi boa. Viña de gañar a Libertadores, viña crecido. Sí, ahora que lle fixeron é É terrible. dantesco. terrible. Nah, bueno. É terrible. Vai ir ben como adestrador. Ojalá porque o merece. Porque aparte no fútbol hai pouca xente que sea intelectualmente espectacular, vamos a decirlo así. De feito, destaca normalmente por ser o contrario. Correcto. E eu me encontrei que nese vestuario con Pablo Álvarez, con él, que intelectualmente eran brutales. Entonces as conversacións con eles eran diferentes. A pesar de que era un rapaz, Filipe. Sí, pero Felipe tiña unha colección de películas e de que brutal, encantaballe todo o tema de astronomía, NASA e demais, o espacio, flipas. Buah, tremendo, Flipas. Entonces era unha caixa de sorpresa, unha caixa Qué de guai. Pandora sin abrir, que cando abrías decías, "Buah, di este tío." Sí, señor. Espectacular. Imos co seguinte, que xogou con Iván Pérez e xogou con Isi Palazón. Con Isi Palazón. Isi Palazón que xogou no Valladolid e Podemos pasar ao Numancia. seguinte. Vale. Seguinte é Pablo Trigueros, central do Lugo. Seguimos con Kepa Arrizabalaga. Non pode ser Manda Luniz, a porteiro. No. Ao seguinte, E sácala, só. con Brais Abelenda. É que ostra, con Brais que ser no Compostela ou no Pontevedra ou no Ponferradina. Ou na Ponferradina. Onda Ponferradina. Ou na Ponferradina, ten que ser na Ponferradina, pero con Kepa no Bilbao. Tamén puido ser na Ponfe. Que pasou no Ponfe? Ou no Estivo Valladolid? cedido. Ah. Ostra, por como sea Yuri. Efectivamente, Yuri. Futbolista histórico. Yuri. Eu tamén eu quedeime moi rayado cando vin Kepa Arrizabalaga nos Sí, compañeros de Yuri. E o único que pensaba o mellor era Manda Luniz, o porteiro que tive no Somoza, que estuvo da canteira da lado, Ah, xogou mira. na selección española, tal, Mira, e sí. entonces dixen, ostra, a ver se vai ser que coincidirá lá. Sí, Isi Palazón tamén xogou na Ponfe. Sí. Sí. E por último, Claro, Isi Palazón estaba foise má cabeza con Isi Palazón con Sí, outro. non xogou no Numancia e no No, Valladolid. que va, estaba confundindo. Mira a cabeza que se me foi con Sisi. Correcto. sí. Iba por aí o tema, claro. Bueno, con Sisi. hai unha diferencia capilar notoria. Sí, e de calidad, bueno, andaban os dous. Sí, sí, Os era dous. bom, a mí Outro molame diestro. moito no Valladolid. Iba pa máis do que foi. Iba. E por último, terceiro compañeiro que xogou con Iván Pérez e xogou con Ferran Corominas. Xogou con Fran Sandaza, Sandaza, o heroe Ferran de Corominas. o heroe do A ver si. David Junca. Sí, Dani Mayo. Sí, sí. Correcto. Antes de darlle a última pista, que era el Berluque. Que Dani era Mayo. Berluque. No, pero xa con Fran Sandaza o único que podía ser era no Girona. Pero logo non iba a ser. O que me matou foi o primeiro, porque dicía, claro, Ferran Corominas,
Claro, xoga cando está casi finalizando a súa temporada. Despois do Español firma Sí, no Girona. Claro. Efectivamente. E don Dani Mayo, gran persona, Tiña que vir, grandísimo, tiña que vir. Probablemente acabe. grandísimo, pero brutal. Brutal, é unha caixa tamén para abrir. Sí, señor. Pois agora pasamos rapidamente ás preguntas clásicas, que estamos facendo aquí un podcast triloxía hoxe. A primeira pregunta, Iván, facemos ya todos. Cal é o animal máis forte ao que lle gañarías unha loita, vida ou morte, nunha habitación pechada e sen armas? Tiveches moi cerca a experiencia do burro. Sí, pero no, uf. O burro ese, cuidado, debería ser bravo. Ten que ser un animal pequeno. Non Saltas máis que el, seguro. Eso é verdad. un can pequeno, pero un Un gato clásico. no, porque me reventa cas uñas. Pero non te mata. Ten que ser un can pequeno que non faga casi nada de daño, porque non son nada de Si violencia aguantas, ni si nada. entre a patada de babín e a venda esta que che facía llagas, eu creo que o gato aguanta. Ti pensa que vida ou morte? Xa A sei que vida, non a son vida ou agresivo, morte pero non son agresivo, que a xa vida che ou digo, morte A situación límite. sorprendería. A situación límite sí, sorprenderíate e podías ir contra calquera. Non me vexo, non me vexo. A vexo-me máis escapando deso que Pero está pechada a habitación. pero escapo, dou voltas até que se cansa. Tal igual. Unha pataxe pequena, unha patada, unha rata can porque pequeno, un entón. can pequeno, porque non. Can pequeno. Algún equipo polo que nunca ficharías? No. No. Vale. No, porque eu creo que o fútbol ao final é por é circunstancial. É o pan. É circunstancial e é un traballo e non son de, no, es que este non ficharía ni de broma. No. No. E a última? Que serías se non foses futbolista? Sempre me gustou a parte de profesor de educación física. Pero unha vez coñecín a parte de entrenador personal, rehabilitador e redactador nesa forma de recuperar lesións Molouche e máis. tiven Molouche. suerte de poder traballar del, Satisfactorio tamén. me encantoume. Que guai. Encantoume. Pois ata aquí, non? Gustoume, Ata aquí. Gustoume moito. Foi longo. Foi Non sei se espectacular. estás moi cansado, Iván. No. Pois Estaré creo que- desvós de escoitar. No, que no, va, no. que va, pasámoslo moi ben e temos Echamos aquí para ti un regalo detalliño. merecido despois de tanto falar. Non che demos nin auga, pero para ti este Non hai regalo problema. podes abrilo dos Sí, nosos home, hai que abrilo siempre. patrocinadores de Jing Sports, do grupo Jing Sports, que fan termos neste caso. Xa che fago spoiler de que é un termo. No, ben, hai que facer tamén a publicidade e a promoción. E nada, se queres Espectacular. ensinalo aí a Sí, sí, cámara, sí, sí, pois Ei, para cando para as pachangas. Para as pachangas, ou pero para para levar no pachangas, taxi tamén. para pachangas, Bueno, no taxi, no coche. Tendes que seguir chamando desa pachanga porque ahora dous levaremos o couso para estar Rochela, Marcos Iglesias, tamén outro Imagínate. personaje. Había que xogar Todos co termo, Llamo chegando Iglesias todo banquillo co e- termo. No, vente. No, es que nos patrocinan. De feito, Flipas, había que xogar unha pachanga. Pachanga a muerte. Pachanca a muerte. Pero A muerte no, a muerte perdedes, porque Pero- temos un campeón de Europa de Wushu, entonces perdedes. que é eso? Que é eso? É un arte marcial. Entonces Leros Logo- tamén sabe loitar. igual Sí. se vos dá a primeira xa Sí, pues, a miña Capoeira experiencia. sarriana. Nada, pois, A miña única experiencia é que me pegaron unha hostia en un ring. Paguei €1 e pegaron Pois eu unha... tiño un mellor regalo para vos, non porque contes eu a vin que historia. había unha camiseta aí que tiñades, e dixen, A ver, non podo ter unha, non podo poñer unha parecida. Entonces traio unha que para min non traes creo, a Londres. creo entón. que foi a camiseta ca que máis puiden disfrutar, o equipo no que máis puiden disfrutar, é no, unha camiseta de que me Dios. encantou. Non será do pulpo. Llevala. No, xa non coincidiu nesa. Creo Bueno, que pero vai ser sei, tremendo. creo que podo Parecía saber. unha camiseta das máis Buah. Ahora, bonitas que tiñamos. Eu sei que esta camiseta é preciosa. Que tío. bonito. Ben co nome de Buah. Iván Pérez. 24. Wow. Aparte, ten Dios, Iván. algo especial esa camiseta e nós agradecímoslo porque Estrella 00. ben feita xa directamente. É para comer, E para comer Lugo. Encántame. É que ese detalle É era. para comer Lugo. Encántame. Había que levar a camiseta todos por fora para que se virode para comer. Dios. Lugo. Iván, Esto, gracias. esto Gracias. es infancia, Para ti Esto sí. é infancia. Para Iván Buah. non tanto. A mí esa camiseta me pareceu, pero Tío, moitísimas estaba gracias. gris tamén, que era espectacular, pero que Chulísima. esta era Qué barbaridad de camiseta. Preciosidad, moitísimas gracias pola charla, por vir Graciñas a ata vos. aquí, por todo, ao final foi un recital. Tío. Foi Me encantou. espectacular. quedábame lexos da casa. Sí. 50 metriños. Pois nada, pois é un gusto, de verdade. Graciñas. E aos furiños que lles decimos,
Pois os furiños, como sempre, que nos sigan, que nos den like, que lle den o botón do hype, que se suscriban, que todo. Comentarios. Comentarios, sí, sempre, deixade comentarios, que sempre nos gusta recibir vuestro amor. Así que, Sí, nos aquí seguiremos, como sempre. falando do fútbol, Que máis? nos gusta.